Ola, moi boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. E tamén a todos os veciños que poidan neste momento estarnos escoitando. Imos dar comenzo ao pleno ordinario do mes de marzo. No pleno pasado falábamos de que tiñamos previsto o tema dos tempos e do cronómetro ese que se ve na pantalla. Creo que todos o podedes ver. E aí, pois, máis que nada para ter un seguimento dos tempos e que, en calquera caso, que non haixa discrepancias. Repito, boa tarde de novo a todos e a todas e a secretaria dará conta dos asuntos. Por lo tanto, Paula, tes a palabra. Grazas, alcalde. Boa tarde. Primeiro punto da orde do día, asunto 4858, Secretaría, aprobación das actas das sesións anteriores, en concreto, da acta número 604 da sesión ordinaria realizada polo Pleno con data 23 de febreiro de 2021 e 605 da sesión extraordinaria de 9 de marzo de 2021. Moi ben. Hai algo sobre as actas? Ben, quedan aprobadas, polo tanto. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 2 da orde do día, asunto 4859, expediente 493-2021. Modificación de crédito 8-2021, crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Expediente que se leva a consideración do Pleno e previamente á Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de marzo de 2021, no que se deu conta do expediente tramitado, do informe de reparo de intervención e da proposta de alcaldía. Alcalde, darase lectura extractada ao ditame así adoptado. Grazas, polo tanto, non suscitándose debate ningún, a Comisión en votación ordinaria, por unanimidade dos membros presentes física e telemáticamente, ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola Intervención Municipal con relación á modificación orzamentaria número 8-2021, con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 17, emitida por un importe total de 45.026,80 euros que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais. Segundo, prestar aprobación á modificación orzamentaria número 8/2021 mediante crédito extraordinario financiado con remanente de tesourería para gastos xerais nos conceptos e contías que figuran na memoria da alcaldía por importe total de 1.464.322,33 euros. Terceiro, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. E cuarto, aprobada definitivamente a modificación orzamentaria que se propón, publicada no Boletín Oficial da provincia, tal como corresponde á aprobación definitiva, se proceda á aprobación a maior brevidade posible mediante acordo da Xunta de Goberno Local das facturas que forman parte da relación número 17 obrante no expediente, por importe total de 45.026,80 euros, unha vez o Pleno levante o informe de reparo emitido con relación ás mesmas, ao entender que con modificación orzamentaria que se propón existe crédito suficiente e adecuado para proceder á súa aprobación. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos un turno de intervencións. Empezamos polo presidente da Comisión, Xulio Barreiro. Boas tardes. Bueno, se trata de unha modificación de crédito mediante crédito extraordinario por 1.464.000 euros. Se financia con remanente de tesorería que na liquidación do orzamento se elevaba a 1.825.000 euros e bueno, o destino que se fai deste crédito figura na relación que está na memoria da alcaldía e nos informes de intervención e que eu vou a relatar así rapidamente para ter todos unha idea. Pois se destinan a arreglos no xinasio da Seca, nos locales de protección civil, na adquisición dunha furgoneta para a Policía Local Eléctrica, en renovación de alumeado público para
aportar as aportacións que temos que facer nós as subvencións que esperemos que nos dé o IDAE, tamén a humanización no núcleo do Xubiño, axudas para o sector hosteleiro, a compra de terreos para o centro de saúde, a adquisición de vehículos para desbroce e para alumeado público, a ampliación do cementerio municipal, o aparcamento, a dotación dun aparcamento ao lado da policía local e o acondicionamento desa zona, para equipos informáticos e redes tamén de datos, o balizamento da praia de Sinás, a contorna, a mellor da páxina web de espacios cidadáns, reparacións en baños na Escola do Sartal, nos colexios de Lourido e Isidora Riestra, a compra de compostadores e a mellora da accesibilidade de locales municipais. Os importes figuran aí e isto é todo. Figuran unha relación tamén de 45.000 euros de facturas deste ano, pero que foron gastos acometidos sin que en ese momento hubiera crédito e que, polo tanto, hai que levantar o reparo e aprobalas para poder liquidalas, e tamén se financian co remanente de crédito da liquidación do orzamento do ano 2020. Sí, vale. Terminaste, Xulio, sí? Sí. Sí, vale, gracias. A ver, seguimos o turno de intervencións. Silvia. Sí, hola, boa tarde. Bueno, fixo escoitades, non é verdade? Non? Sí, escoitamos, sí. Sí. Vale, perfecto. Nada, que xa fixo así un repaso rápido o Concelleiro de Facenda, do que se trata neste punto, bueno, e a continuación no seguinte, é de aprobar o destino que se lle vai a dar ao remanente de tesourería, o que resultou da liquidación do orzamento do ano pasado. No punto que trataremos a continuación será a través de suplemento de crédito, neste caso é a través da dotación de crédito extraordinario, 1.460.000 euros, que se destinan, por unha banda, a sufragar, eso que comentaba ahora Xulio, eses 45.000 euros que corresponden a gasto xa realizado no que vai de ano, que son equipamentos informáticos, material de obras, alumeado, dispensadores de xel, mantemento de vehículos, etc. E, por outra banda, tamén para reservar crédito para esas aportacións municipais en diversas subvencións que se solicitaron, como poden ser os proxectos presentados ao IDAE do entorno do núcleo de Xubiño, renovación do alumeado público e outras subvencións para proxectos de interese municipal, como o camiño de Monte Covelo, para que se consigne unha aportación de 57.500 euros. Despois inclúese tamén esa partida de 100.000 euros da achega municipal que van a sumarse aos case 50.000 da Diputación para os sectores que máis sofren as consecuencias económicas da pandemia, autónomos, microempresas, PEMES, etc., que son os que soportan as restriccións máis duras ou que mesmo non lles é posible realizar a súa actividade e que de alguna maneira é necesario compensar de cara a poder manter esa actividade económica e tentar na medida do posible que se destrúa emprego ou que se perdan postos de traballo. Tamén se inclúen con cargo a este remanente outras actuacións que son importantes a acometer, son obras de mantemento, do xinasio da Seca, das instalacións de protección civil, recóllense tamén investimentos para vías urbanas, vehículos, maquinaria para as brigadas municipais e tamén partidas para mellorar a rede de espazos municipais, tanto centros educativos como deportivos, como na rede de espazos nos que se desenvolven actividades organizadas polo Concello ou tamén que usan distintas asociacións e colectivos. Así se incluyen partidas para diferentes obras de acondicionamento, tamén importante para mellorar a accesibilidade de algúns locais que non teñen esta accesibilidade. Tamén hai unha aposta importante para a modernización do Concello, son casi uns 50.000 euros que se destinan a proxectos digitais para implementar novas tecnoloxías e tamén para a participación telemática.
Creo que me quedan algúns proxectos atrás, pero bueno, xa fixo o Concello de Facenda o repaso un por un de toda a relación. En definitiva, o que se pretende é pues, darlle o remanente este destino para cubrir pues, necesidades do municipio e contar con ferramentas para poder facer un mantemento adecuado dos servicios e das competencias municipais. Remataste, Silvia. Sí, rematei. Muy bien, vale, gracias. ¿El Partido Socialista, Gregorio? Sí, bueno, xa foi sobradamente explicado polos compañeiros. Queremos destacar algún aspecto, por exemplo, cando nos referimos a reparacións no xinasio da Seca, aproveitando a obra que se está ali facendo de envolvente térmica, aproveitando que están os andamios, consideramos que é importante aproveitar para mellorar o cumio que ten, bueno, non está nas mellores condicións, e dai que metamos esta partida que considero que é importante aclarar. Creemos que aproveitando que están os andamios, bueno, pois é interesante acometer esa obra porque en circunstancias normales, se temos que facer o andamio, pois costaría máis o andamio que a propia obra. E logo hai unha serie de investimentos a cargo do remanente, como se ten dito, que consideramos fundamentais para, bueno, ademais de activar a economía nun momento de depresión económica, creemos que é importante que as administracións axuden neste sentido a facer investimentos que permitan o desenvolvemento económico. Consideramos que son tamén necesidades importantes para o noso municipio e compromisos que tíamos adquirido que creemos que son fundamentales para o desenvolvemento da nosa acción de goberno. Hai cuestións moi importantes como é dotar de crédito 3 proxectos que temos solicitado de fondos europeos a través do FEDER e do IDAE, que é unha inversión moi importante da renovación do alumbrado público en todo o Concello, a peatonalización e mellora do núcleo do Xubiño en Combarro, o paseo marítimo en Raxó, que tamén é unha das investimentos que pretendemos financiar con fondos europeos. Logo hai unha serie de actuacións que se teñen falado que pretenden mellorar a accesibilidade en edificios municipais. Queremos que, bueno, estamos neste programa de mellora da accesibilidade nos locais que dependen do Concello. A idea é seguir avanzando neste sentido, seguir completando os que nos faltan, non? Unha serie de edificacións moi concurridas e que algunhas partes desta edificacións non teñen acceso para persoas con restricción de mobilidade. Queremos que é importante acometer esta inversión. E logo hai outro tipo de inversións que xa se ten falado polos compañeiros. É importante esos 100.000 euros que lle sumamos a aportación que fixo a Diputación de Pontevedra da axuda ao sector danado polo problema da pandemia. Creemos que é importante. Vamos a dispoñer dunha cantidade de 150.000 euros que creemos que é importante. Tamén a compra de terrenos que nos vai a permitir dotar de equipamentos moi necesarios para o Concello e creemos que é fundamental para o desenvolvemento do futuro do noso Concello, e tamén, bueno, pois para dotar de crédito para impulsar dunha vez por todas a ampliación do cementerio municipal, que creemos que é outra das actuacións que debemos abordar sin máis demora. E logo, pois, hai outra serie de necesidades que xa teñen mencionado os compañeiros e que considero que tamén son necesarias, importantes, e que van a poder modernizar o noso Concello, establecer, bueno, pois, a través dos medios telemáticos e dos medios informáticos a comunicación cos nosos veciños, que a verdade é que é moi importante. Logo, pequenas actuacións que tamén son necesario abordar para o mantenimento do noso patrimonio municipal. Gracias, Gregorio. Partido Popular, o portavoz. Sí, desde o Partido Popular, tanto este punto como outro, vamos a apoiar, vamos a votar a favor. Entendemos que existen moitas das peticións que nos formulamos en distintas preguntas e en distintas mocións, e entendemos que vai a ser bo para os veciños e por eso vamos a apoiar tanto neste punto como no seguinte. E creemos que hai moitas destas actuacións que foron solicitadas e propostas en distintas mocións, con preguntas e demais, e creemos que, bueno, que si con este remanente e con este suplemento de créditos, si se poden levar a cabo, pois
pois canto antes mellor, e esperemos que axude a mellorar o que é a vida dos veciños, que ao final no que consiste o que nos debemos toda a corporación deste Concello. Logo, polo tanto, vamos a apoiar tanto este punto como o seguinte. Ben, gracias. Abrimos un segundo turno, como corresponde, se é necesario, se non pasaríamos á votación. Se alguén pida palabras. Sí, hai algunha palabra pedida? Xulio? Se non hai ninguna pregunta, ninguna aclaración ao respecto, pois non... Bueno, entonces procedemos á aprobación. Entendo que hai unha resposta unánime. Se vos parece, pois a secretaria recollo así como acordo unánime e pasamos ao seguinte. Vale. Siguiente punto. Grazas, alcalde. Punto número 3, a orde do día, asunto 4860, expediente 581-2021, modificación de crédito 9-2021 por suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Expediente elevado igualmente a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas, no que consta a documentación xustificativa da correspondente modificación, así como consta tamén igualmente incorporado o informe da intervención municipal. En canto ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, darase a continuación lectura extractada ao ditame emitido. E así, non suscitándose debate ningún, a Comisión en votación ordinaria por unanimidade dos membros presentes física e telemáticamente ditamina favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria número 9-2021 mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais, nos conceptos e contías que figuran na memoria da alcaldía por importe total de 76.500 euros. E segundo, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. Grazas, alcalde. Vale, gracias, Paula. Vamos a abrir o turno de intervención. Xulio, presidente da Comisión de Facenda. Sí, se me oye. Sí, bueno, se trata de outra modificación de crédito, neste caso mediante un suplemento de crédito dun importe inferior, son 76.500 euros, e se financia tamén con o remanente de crédito dos 1.825.000. Na anterior modificación se gastaban 1.464.000, ahora 76.000 e quedan 200 e pico mil euros pendientes ainda de destino. O fin para o que se utilizan estes 76.000 euros son 25.000 euros se destinan a emerxencia social, 15.000 euros a igualdade, 20.000 euros a turismo, 6.500 euros material informático e 15.000 euros para material de produtos sanitarios que son geles e que van destinados aos equipos deportivos. É o que dá de si o expediente, moi parecido ao anterior, variando distinto efectivamente e os importes. Gracias, Xulio. Continuamos coas intervencións. Silvia. Sí, pois como decía antes, na liña do anterior, esta vez a través do suplemento de crédito para complementar partidas que no orzamento pois necesitaban deste suplemento, principalmente eses 25.000 euros para benestar social, van tamén 15.000 para diversas actuacións da Consellería de Igualdade, e despois tamén vai unha parte importante para a Consellería de Turismo, para a promoción turística, elaboración de novos materiais, recursos, etc., adaptados á liña que se necesita na actualidade, sobre todo de potenciar o aire libre, os espazos naturais e novos recursos que sirvan para desmasificar. E, bueno, pues, se trata de eso, dese suplemento para distintas partidas que suman ese total de 76.500 euros. Muy bien, gracias, Silvia. Gregorio, Partido Socialista.
Sí, desde o Partido Socialista incidir na importancia da dotación de 25.000 euros para benestar social. Pola situación actual, todos os recursos que se destinen a este fin pois están sobradamente justificados, unha situación extrema. Entendemos que é importante dotar de crédito suficiente a partida de emerxencia para que Benestar Social dispoña dos fondos necesarios para abordar as necesidades dos nosos veciños que están pasando por unha situación comprometida. Polo tanto, destaca especialmente esa dotación de 25.000 euros e logo, como ben teñen dito os compañeiros Xulio e Silvia, hai outras finalidades, outros destinos de gasto corrente que veñen a cubrir pois, unha serie de necesidades que quedaron no orzamento pois non totalmente cubertas. Con esta modificación, con esta incorporación do remanente, pois entendemos que quedan completamente resoltas e subsanadas para poder abordar o que queda de ano. Gracias, Gregorio. Portavoz do Partido Popular, Ángel. Sí, a intervención moi parecida a anterior, en este caso pois é con un suplemento. Entendemos que tamén coinciden con moitas das peticións que nos fixemos, entendemos que por coherencia se deben de apoiar. Como se falaba aquí, pois hai unha partida para benestar social, outra de promoción do turismo e demais. Bueno, creemos que son partidas que son necesarias, algunha delas, pois, oxalá que ainda fose máis do que se pode, pero, bueno, entendemos tamén que os recursos, pois, son os que son, pero entendemos que vai a ser importante para mellorar os veciños e para axudar, e logo, por eso tamén o vamos a apoiar. Moi ben, gracias. Igual que antes, se hai unha segunda volta, senón, pois, pasaríamos a votación. Está dicindo a secretaria, ou aquí o que notamos a falta de Sergio. Sí, está tendo un problema coa conexión de internet, a ver se é capaz de vinculalo co internet do teléfono para poder activar a cámara. Se non, se lle cae. Bueno, de todas maneiras, damos aprobado este punto. Si non é necesaria a votación nominal, pois pasamos ao seguinte, se estamos todos de acordo, coa ausencia de Sergio, porque estaba dicindo a secretaria que este momento non está. Entón, pasaríamos ao seguinte punto. De acordo? Bien. Grazas, alcalde. Punto número 4 da orde do día, asunto 4861, expediente 408-2021, plans orzamentarios a medio prazo, período 2022-2024. Expediente sometido á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión realizada con data 17 de marzo de 2021, na que se adopta o seguinte ditame. Dase conta do expediente tramitado e da documentación que integra do decreto de alcaldía número 106-2021 de 17 de febreiro de 2021, polo que se prestou a aprobación nos plans orzamentarios a medio prazo con referencia ao período 2022-2024, así como da proposta da alcaldía de 18 de febreiro de 2021 na que se dá conta do seguinte. Con relación á remisión de información sobre os plans orzamentarios a medio prazo solicitada a todos os concellos polo Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, en virtude do disposto no artigo 6º da orde do Ministerio de Economía e Administracións Públicas de 1 de outubro, a cal debe ser rendida a través da plataforma habilitada na Oficina Virtual de Entidades Locais con data límite 15 de marzo. Unha vez aprobados os plans orzamentarios mediante resolución da alcaldía de data 17 de febreiro e cumprido pola interventora municipal a obriga de remisión a información ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a través da plataforma habilitada ao respecto na Oficina Virtual de Entidades Locais o día 18 de febreiro, se leva o expediente ao pleno para dar conta da información remitida. O concelleiro delegado de área explica a finalidade do expediente e non suscitándose debate ou participación ninguna, a comisión toma coñecemento e dá por realizado o trámite. Grazas, alcalde. Grazas, Paula. Abrimos turnos e coa presidente da comisión, Xulio. Se trata dun requisito que nos pide o Ministerio de facer unha previsión tanto de gastos como de ingresos para os próximos 3 anos, 2022, 23 e 24. Evidentemente, é imposible saber o que vai a ocurrir
dentro dunhas semanas como para saber o que vai pasar dentro do ano 2024 e as previsións que elaborou pois a interventora modifican única e exclusivamente respecto da liquidación do ano 2021 pois os gastos de personal que fará unha previsión en función do que ela prevé que vaya a modificarse eses sueldos en ese período de 3 anos. Polo demais, unha pérdida de tempo absoluta e non sei para que lle pode valer isto para o Ministerio. Eso sí, a interventora gasta o seu tempo en mover papel e enchelo de tinta. Nada máis. Abrimos turno de intervencións. Silvia. Sí, eu entendo que é dar conta, verdade? É dar Sí. conta xa ao pleno, non hai votación desto, é a información que xa a interventora municipal remitiu ao Ministerio, pois É dar conta, creo sí. que son as previsións para os próximos, a medio prazo, para os próximos anos, e acaba de explicalo o concelleiro, non teño máis que engadir. Moi ben, gracias. Seguimos turno de intervencións. Gregorio. Sí, nada que decir. Son as previsións que xa foron remitidas, polo tanto, dar conta, nada que decir. Moi ben. Ángel Moldes polo Partido Popular. Sí, nada, un documento que se aprueba todos os anos e, como ben decía Xulio, pois o peor de todo é o traballo que leva a interventora. Bueno, en calquera caso, cumplir co requisito, que é o que nos toca, e isto non necesita votación, é dar conta ao pleno. Por lo tanto, pasamos ao seguinte punto. Paula. Punto número 5 da orde do día, asunto 4862, expediente 85-2021, modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre incremento de terreos de natureza urbana. Alcalde, si me permites, me gustaría dar explicación a todos los concejales y concejalas integrantes de la existencia de un error en la documentación que se compartió con todos vosotros y vosotras en el orden del día, por una omisión documental que hace que haya solicitado del alcalde, en concreto por la falta de incorporación del correspondiente informe respecto de la alegación presentada, que se proceda a la retirada de este punto del orden del día. Por mi parte, bueno, pues pedir evidentemente disculpas por esta deficiencia documental completamente involuntaria, así como, bueno, pues a todos los vecinos y vecinas que hubiesen estado esperando una decisión municipal al particular. Gracias y disculpad. Bueno, xa explicou ben a secretaria. Isto requere a retirada do orden do día, é o que se propón, pero tamén acompañado xa podemos adiantar que é necesario que seguramente nos primeiros días de semana, máis tardar quizá o mércores, teñamos que facer teremos que facer un pleno extraordinario para resolver este expediente. Aceptase a retirada. Se hai algunha sección, algún comentario que facer. Se non, pasamos ao seguinte. Bueno, entendo que non existe ninguna intervención. Pasamos ao seguinte punto, Paula. Gracias, alcalde. O punto número 6 da orde do día, asunto 4863, expediente 2027-2019, ratificación resolución de alcaldía de 15 de marzo de 2021, prestando aprobación á adhesión ao convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e as entidades locais da provincia de Pontevedra para a implantación, formación, soporte e mantemento dunha solución de administración electrónica. Ben. Trátase de un expediente elevado no seu día a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de febreiro de 2021, no que se adoptaba o seguinte ditame. Proceder a realizar a correspondente modificación de crédito para os efectos de posibilitar con carácter previo a aprobación a adhesión ao convenio poder cumprir coa achega anual prevista para o exercicio 2021. Segundo, unha vez se dote do crédito necesario, prestar aprobación ao convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e as entidades locais da provincia de Pontevedra para a implantación, formación, soporte e mantemento dunha solución de administración electrónica co obxectivo de asegurar o cumprimento da normativa básica en administración electrónica a través do acceso e uso das ferramentas tecnolóxicas. Terceiro, manifestar que o Concello de Poio coñece e acepta as obrigas
e o réxime económico previstos no devandito convenio. Cuarto, que non concorre ningunha circunstancia das previstas no artigo 13, apartado 2º e 3º da Lei 38/2003 do 17 de novembro xeral de subvencións e designar a empregada ou empregado público que ostente en cada momento o posto de secretaría para que, baixo a supervisión da Consellería Delegada de Novas Tecnoloxías, como persoa de referencia ante o organismo provincial no desenvolvemento do proxecto de implantación, formación, soporte e mantemento dunha solución de administración electrónica para entidades locais da provincia de Pontevedra. Con posterioridade á emisión deste ditame, elevouse a cabo a aprobación da modificación de crédito a que se refería o pronunciamento primeiro e, posteriormente, para poder realizar o trámite de convenio, dictouse a resolución de alcaldía de 15 de marzo de 2021 recollendo os pronunciamentos do correspondente ditame que agora se leva a consideración de pleno para a súa ratificación. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, abrimos turno de intervención por se hai alguna intervención neste punto. Presidente da Comisión de Facenda, Xulio Barreiro. Sí, se trata de aprobar, de renovar o convenio que nos facilita a ferramenta telemática para poder, que nos dá soporte para a tramitación administrativa electrónica de todos os expedientes e mesmo da realización deste pleno en este momento, que facemos a través desta ferramenta que chamamos todos Gestiona. Isto xa debe ser a segunda ou a terceira renovación que se fai. A única novedade en este caso é que por primeira vez nos van a cobrar 4.500 euros para o ano 2021. Supoño que e non é ser mal pensado e podemos tocar madeira, pero que estes importes seguirán medrando no sucesivo. Entonces habrá que facerse a idea, eso está claro. Nada máis, é simplemente adherirse de novo ao convenio como viñamos facendo últimamente con esta novedade que digo de pagar ahora 4.500 euros. Moi ben, gracias, Xulio. Seguimos con a intervención. Silvia. Sí, está explicado. Un pouco traese a... Xo tratamos en algún pleno anterior, agora a proposta de aprobación do convenio, unha vez que se dotaron eses 4.500 euros con fixos a dotación de crédito para poder suscribir o convenio coa Diputación. Ata de agora foi gratuito e a verdade foi unha ferramenta que nestes momentos foi moi útil, imprescindible. Bueno, entendemos que é absolutamente necesario e, como decía, imprescindible para o funcionamento actual do Concello. Gracias, Silvia. Sí, Gregorio. Sí, como ben se ten dito, é unha ferramenta tremendamente útil que nos permitiu modernizar a administración, modernizar os procesos administrativos do noso Concello, unha ferramenta que a Diputación puxo ao servizo dos concellos que é tremendamente útil e que, sen dúbida, nos permite ter unha administración moderna e adecuada ao século XXI. Nos permite, por exemplo, estar aquí celebrando este pleno telemático e, bueno, eu creo que a nivel administrativo non hai dúda da eficiencia e do resultado desta ferramenta. Agradecer á Diputación que tuvera esta iniciativa de poñer ao servicio dos concellos unha ferramenta tan potente como Xestiona e nada máis. Bueno, unha ferramenta cara, que teñamos que facer algunha aportación, bueno, o ideal é non facer ninguna, pero, bueno, é razonable. Como decíamos, se o Concello tuvera que abordar unha iniciativa deste tipo e unha ferramenta potente como esta, pois, evidentemente, o custe sería elevadísimo. Por lo tanto, nada, moi agradecidos. Continuamos co turno do Partido Popular. Ángel Moldes. Sí, nada, decía Gregorio que unha ferramenta e demais, bueno, decirlle aos veciños que nos están vendo un pouco, pois realmente non deixa ser unha plataforma que nos permite pois tanto celebrar comisións, plenos, outro tipo de realizar outro tipo de traballos, incluso os propios funcionarios do Concello, e que pois neste ano, por desgracia, pois se mirou a importancia que ten este sistema para poder, dentro dunha normalidade, poder seguir co día a día e que os expedientes e demais pois vayan avanzando na medida do posible.
nada, estamos de acordo, xa estuvemos da outra vez, cando veo a pleno, e hoxe tamén. Moi ben, non sei se hai un segundo turno, a posibilidade do segundo turno, se hai alguna intervención máis, pedides. Se non, entendemos que se aproba por todos os grupos e queda aprobada a proposta. Ben, continuamos, Paula. Gracias. Punto número 7 da orde do día, asunto 4864, expediente 3252-2020. Borrador de convenio de colaboración entre o Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, a Federación Galega de Municipios e Provincias e os concellos de Narón, Poio e Pontevedra para a obtención de imaxes aéreas de alta resolución xeorreferenciadas. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Urbanismo na sesión realizada con data 9 de febreiro de 2021, do que se dará lectura extractada ao ditame así adoptado. Desta forma, non producíndose debate ningún, a Comisión en votación ordinaria e polo parecer conforme da totalidade de membros presentes telemáticamente adoptou o seguinte ditame. Primeiro, tomar en consideración do borrador de convenio de colaboración entre o Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, a Federación Galega de Municipios e Provincias, os concellos de Narón, Poio e Pontevedra para a obtención de imaxes aéreas de alta resolución xeorreferenciadas. Segundo, unha vez se produza a entrada en vigor do Orzamento Xeral Municipal para o exercicio 2021, levar a cabo a súa aprobación efectiva para os efectos da perfección do convenio mediante a súa asignatura. Terceiro, dar traslado ao Pleno do acordo que así se adopte para o seu coñecemento. E cuarto, remitir as actuacións xunto coa documentación contable xustificativa ao Instituto de Estudos do Territorio. Gracias, Paula. Abrimos turno de intervencións. Presidente da Comisión de Facenda. Sí. Sí. Se trata dun convenio coa FEGAM para a realización dunhas fotografías xeorreferenciadas que costan 29.000 euros, pero que van a ter unha utilidade moi importante a hora de elaborar pois tanto as planimetrías do Concello como os proxectos, porque nos vai a permitir situar sobre os planos con total precisión pois todo o que son os equipamentos do Concello. Bueno, é simplemente asinar o convenio, aprobalo para poder asinalo e nada máis. Non ten moito máis. Gracias, Xulio. Seguimos o turno de intervencións. Silvia. Sí, pois outro convenio, esta vez coa FEGAMP e co Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, para o que xa se explicou, realizar esas ortofotografías que nos van a ser, pois eso, moi útiles para a realización de todo tipo de proxectos e de planeamentos, tamén para o planeamento urbanístico. Pouco máis, son 29.500 euros, que é o que se propón, pero bueno, vai a supoñer un aforro posterior. Moi ben, gracias. Gregorio. Si, a ver, é un convenio, como se ten dito, coa Consellería, onde de maneira mancomunada con outros concellos se aborda esta estrategia que consideramos tremendamente interesante. Hubo unha primeira edición onde xa algúns concellos, moitos máis que nesta ocasión, se adheriron. É un instrumento moi útil, moi interesante, porque permite ter ortofotos con unha definición moi alta, perfectamente georreferenciadas, o que permite ubicar exactamente cunha definición moi alta todo calquer punto do noso concello, que permite, pois, para a hora de redactar proxectos, a hora de establecer temas de canalizacións, de tuberías dos servizos municipais, unha ferramenta moi útil. Nos vai poder tamén poñela cos servizos municipais para que teñan nos seus archivos
coas ferramentas que temos de manexo das redes, co cual vamos a poder redactar proxectos simplemente con esa ferramenta. Para o Concello nos vai a vir moi ben, unha oportunidade de conseguir un produto de tanta calidade a este precio, polo tanto, entendemos que é un diñeiro ben invertido e creemos que lle vamos a quitar moito partido e dai que firmemos este convenio coa Consellería de Política Territorial da Xunta de Galicia, donde están incluídos algún outro concello, e hubo unha primeira fase onde había moitos máis, e somos tamén coñecedores das virtudes desta ferramenta, polo tanto, creemos que Pollo debería estar aí tamén. Gracias, Gregorio. Ángel Mordes, portavoz do PP. Sí. Nada, pois nada, o que estamos tratando pois é un borrador de convenio entre o que é o Concello e o propio a Consellería de Medio Ambiente. E nada, como xa aquí se dixo, para non ser repetitivos, nós entendemos que vai a beneficiar o que os propios traballadores do Concello e, sobre todo, os veciños, e que vai a ser un instrumento moi útil, e como entendemos que vai a mellorar o que o día a día, pois vamos a votar a favor. Moi ben. Gracias, Ángel. Entonces recollemos o acordo unánime tamén da corporación. Ben, recollemos o acordo unánime, repito, e pasamos ao seguinte punto. Gracias. Punto número 8 da orde do día, asunto 4865, expediente 423-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a transferencia de AP9 a Galicia. Moción elevada a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de marzo de 2021, no que se adopta ditame do que se dá lectura extractada, en o que se indica rematado o debate, a Comisión en votación ordinaria por 8 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular e 3 abstencións do Partido Socialista e de Avante Pollo. Dos membros presentes física e telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Mesa do Congreso e as forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a Lei de Transferencia da AP9 a Galiza no actual período de sesións. E segundo, instar o Goberno do Estado a facer efectiva de xeito inmediato a rebaixa das peaxes na AP9 e a gratuidade do treito Redondela-Vigo. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos turno de intervencións. O portavoz do ponente da moción, Marga. Sí, grazas, alcalde. Bueno, pois un pouco explicaba a secretaria os puntos que teñen interese na mesma moción, pero, bueno, nos entendíamos que era importante traer esta moción ao pleno da corporación, porque, bueno, hai moitas das veciñas e veciños que seguramente agora nos estarán escoitando tamén, e se non están, estarán afectados, que teñen que facer uso desta autoestrada, da AP9, ben para calquer tipo de viaxe ou ben na súa xornada laboral. Entonces, son moitos os que veñen sufrindo, bueno, pois toda esta carga e esta peaxe que temos que pagar pois todas as galegas e galegos e tamén pois todos os veciños do noso concello. E por pôr un exemplo do que supoñen estas peaxes para o peto dos nosos veciños, por exemplo, unha persona que traballe en Vigo nunha xornada laboral comprendida, vamos a plantexala de luns a venres, o que suporía 21 días ao mes, estaríamos falando que cos descontos pertinentes pagaría 80 euros e sen eses descontos o pago de autoestrada por un desplazamento laboral nun tramo de 36 km lle suporía 140 euros, que un 10% do salario medio galego. E non poderíamos seguir pondo exemplos como pode ser unha persona que teña que desplazarse de Vigo a Coruña, os 21 días tamén en xornada laboral, lle supondría 294 euros. Co cal está claro. Perdón. Sí. Perdón. Sí. Continúa. Sí, o que
o que estaba dicindo, que, bueno, que as tasas que temos que, o peaxe que temos que pagar polo uso desta estructura, efectivamente, pois afectan aos cidadáns, afectan as galegas e os galegos, e por iso creemos de vital importancia traer esta moción. Ademais, incluso podemos por comparativas, non? Eu falaba, por exemplo, do tramo de Vigo a Coruña, pero calquer persona que, por exemplo, se teña que desplazar de Madrid a Vigo estaría pagando 13 euros de autoestrada. En cambio, calquera persona que se teña que desplazar de Vigo a Coruña tería que pagar 17 euros de autoestrada. E a diferencia está en que de Madrid a Vigo hai 600 kilómetros e, por outra banda, de Vigo a Coruña hai 150 kilómetros. Son moitos os motivos para xustificar a discriminación que se está facendo cos galegos a respecto de seguir pagando estas peaxes. E, ademais, nestas circunstancias que veñen de decisións políticas dos diferentes gobernos que pasaron polo Estado, o goberno de Felipe González, que foi o primeiro que puxo unha concesión e, ademais, a fixo de 25 anos, perdón, de 10 anos. Logo veu un goberno do Partido Popular que tamén puxo outra nova concesión e, ao final, pois, estamos sufrindo, a diferencia de outras autoestradas do Estado, a concesión de máis duración. Por todo isto, é un pouco que viña dicindo a secretaria, e así se recollen nos acordos, creemos que compre xa liberar aos galegos destas peaxes, que en 41 anos que levamos pagando debería de estar todo o que é os 650 kilómetros de autoestrada máis que pagados, e por iso queremos revertir esta situación e solicitar ao Goberno do Estado, con todo o apoio, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, da corporación, que teña en conta que se produzca xa a transferencia de AP9, que se produzca esa transferencia sen ningún tipo de cargas, que se acorden ou que se leven a cabo todos os compromisos que se fixeron non solamente co BNG, que se fixeron co BNG, pero no momento que non se levan a cabo non se lle está faltando o BNG, senón que se lle está faltando a todas as galegas e galegos que vimos sufrindo esta discriminación, que xa se está convertindo en crónica. Entonces, bueno, isto é un tema que xa non é a primeira vez que se trae a este pleno, pero traeremos estas peticións todas as veces que sexan necesarias, na mentres sigamos sufrindo e na mentres teñamos que seguir pagando o que ven sendo esta peaxe. Por iso, o mesmo, repetir os acordos que instar a mesados do Congreso e as forzas políticas con representación na institución do Estado a aprobar definitivamente a Lei de Transparencia da AP9 Galiza no actual período de sesións. E así mesmo tamén, de maneira inmediata, instar o Goberno do Estado a facer efectiva de xeito inmediato a rebaixa da peaxe AP9 e a gratuidade do treito Redondela. Gracias. Gracias, Marga. Seguimos co turno de intervencións. Silvia. Sí, bueno, claramente estamos totalmente de acordo coa transferencia da AP9. Levamos estando de acordo moito tempo, non tiña que ser agora, xa dende hai moitos anos, por exemplo, no 2003, cando Feijóo era conselleiro de Ordenación do Territorio e Aznar era o presidente do Goberno do Estado, xa se tiña que ter feito esa transferencia, ou no 2013, cando tiña que ter rematada a concesión, se non fora polas sucesivas ampliacións. Hubo moitas oportunidades de facer esa transferencia, como no 2018, que foi cando se rescataron 8 autoestradas que eran as radiais madrileñas, pero non era o momento de que lle tocara a AP9, gracias ao veto do PP, que daquela seguía gobernando no Estado. O da AP9 é unha auténtica eiva e un lastre para o desenvolvemento do país, principalmente para o desenvolvemento económico, sobre todo para o eixe atlántico, porque ademais é a principal vía que nos enlaza con Portugal. Polo custe desproporcionado que ten, xa sen entrar a comparar con tarifas de outras autoestradas do Estado, comentaba antes Marga, ese traxecto Vigo-Coruña
como se dixo, que son 34 euros ida e volta, que son 680 euros ao mes só porque se che levante a barreira da peaxe. Podemos pensar o que poden supoñer para moitos autónomos ou moitas microempresas que farán ese traxecto moi habitualmente, eses 680 euros ao mes simplemente pola peaxe da autoestrada. Ademais, por outra parte, está nun estado de conservación que é manifestamente mellorable. As características que ten pois, non deixa de ser moi equiparable ao que podería ser calquera autovía que son gratuitas. E por último xa, e con isto remato, prácticamente foron reducindo todo o persoal nos últimos anos ata a práctica desaparición de calquera persoa de atención nas peaxes coa reducción de emprego que eso conleva e que pese a recaudar nos datos no 2019, non? Que eran os datos de antes da COVID, uns 420.000 euros diarios que deixan ali os galegos e as galegas que a utilizan. Como decía ao principio, totalmente de acordo cos dous puntos que se inclúen, instar a transferencia da AP9 e simultaneamente pedir a gratuidade desa autoestrada. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, a ver, nadie cuestiona efectivamente a importancia que ten a P9, como articula o territorio, a capacidade que ten de fijar población. De feito, se analizamos en perspectiva a importancia da P9, dámonos conta que a población se foi fixando exactamente ao longo desa estrada, porque é a que articula todo Galicia, ten o 70% da población galega. Aí é onde verdadeiramente se nota cal é a importancia deste vial para Galicia, cal é a importancia que ten desde a perspectiva económica e social, e efectivamente hai que facer algo, efectivamente hai que tomar medidas e efectivamente a transferencia é necesaria. Pero se facemos un pouco de cronoloxía e analizamos un pouco o que pasou ao longo do tempo, si é certo que Felipe González prorrogou 10 anos a concesión a cambio de ampliala e mellorala, que remataría no 23, pero a realidade é que sendo Feijóo conselleiro de Obras Públicas, que non dixo absolutamente nada, e sendo Aznar presidente de España, prorrogouna e privatizouna, prorrogouna hasta 2048, 30 anos. En Galicia, por unanimidade, se acordou solicitar ao Estado a transferencia. Isto foi imposible debatilo no goberno do Estado cando o señor Rajoy era o presidente, coa convivencia de Ana Pastor, que vetaron en colaboración con Ciudadanos para que non se debatira no Parlamento de Galicia. Agora, precisamente agora, si se debateu, si se está tramitando efectivamente no Congreso un debate sobre a transferencia, precisamente, si está o goberno a favor desa transferencia, están negociando e lle piden colaboración á Xunta de Galicia para facer o decreto de transferencia o antes posible. Tamén é certo que nos propios orzamentos do Estado se contempla unha partida de 63 millóns de euros para a bonificación das peaxes, porque certamente son abusivas, pero hasta agora nadie fixo nada, e este goberno, o goberno actual, o que deixou unha partida para bonificar as peaxes. Están recollidos no orzamento deste ano, por certo, orzamento que o PP nin o BNG votaron, e que emendaron na totalidade. Polo tanto, quero decir, moitas veces reprochamos ao Partido Popular que traiga iniciativas a pleno cando sabe que se están facendo. Neste caso, está pasando exactamente eso, é dicir, hai pouco máis dunha semana se debateu no Congreso do Estado a transferencia da P9 e nos orzamentos se aprobou e o Estado está negociando coa concesionaria, por certo, concesionaria porque a privatizou o señor Aznar, concesionaria que ten moito que decir con respecto a esa bonificación. Se está negociando para, con esos 63 millóns, bonificar as peaxes, que certamente é un escándalo. E tamén é verdad, o goberno de Mariano Rajoy liberalizou 8 autopistas de verdadeiros non arterias que articulan o territorio, como é o caso da P9, coa importancia que ten para o territorio a P9, con moito menos importancia, con
un tránsito infinitamente inferior, decidiron liberalizarlas para salvar as empresas que acometeron esas obras. E no caso da P9 nunca nadie se ocupou de facer nada. O primeiro que solicitou a transparencia foi Pérez Touriño na época do bipartito. E agora, con este goberno de Pedro Sánchez, sí se está facendo. Se está tramitando a transferencia e sí se recolleu unha partida moi importante, moi relevante, para bonificar precisamente esas peaxes tan abusivas que soportamos os galegos. Gracias, Gregorio. Seguimos o turno de intervencións. Partido Popular, Ángel Moldes. Sí, nada, nos desde o Partido Popular, pois, independientemente de quen presenta a moción, pois, se entendemos que en este caso pois é beneficiosa para os veciños de Pollo, en este caso para todos os veciños de gran parte de Galicia, ou na súa totalidade, pois a vamos a apoiar. Resulta curioso que tanto o Bloque como o PSOE, cada vez que falamos da transferencia da P9, sempre fan historia, falan de datas, de fechas, pero, sin embargo, sempre se olvidan do 2008. No 2008 deberían de lembrar que, estando o bipartito gobernando na Xunta, cando se debatiu no Parlamento Galego a reclamación a transferencia da P9, votaron en contra. Logo, eso tamén sempre é un ano que sempre queren olvidar, me refiero, pero está aí, en lo que é na sesión de actas do Parlamento de Galicia, pois está aí o voto, tanto, decía antes o portavoz do Partido Socialista, que o señor Touriño e demais, pois, bueno, pois nos 2008, que tamén é importante que se sepa, tanto o Bloque como o PSOE votou en contra de solicitar esa transferencia para Galicia do que era a P9. Nos, sin entrar en máis debates, o que entendemos é que é algo que se debe de facer xa, tanto que a transferencia como as propias bonificacións. No seu día, o BNG, non sei se para justificar unha foto ou para o que, pois casi o daba como feito, que xa se iba a conseguir, e a día de hoxe pois estamos un pouco igual, e cada quen ten que asumir as súas responsabilidades. O que si temos claro é hoxe que neste pleno vamos a votar a favor, porque entendemos que é unha medida que vai a beneficiar a todos os veciños, particularmente os veciños de Pollo. Gracias, Ángel. Vamos a abrir un segundo turno de intervención. Si queres pedir a palabra. Sí, a ponente primeiro. Sí, alcalde, nada, moi brevemente. Bueno, eu entendo que se todos os grupos van a apoiar a moción, evidentemente vai haber unanimidade, iso é importante porque ao final o que se trata é de pensar no que beneficia as persoas, no que beneficia os veciños e, bueno, tamén o que beneficia neste caso os galegos, que é o que fixo precisamente o BNG cando pactou co goberno do Estado ou cando fixo esa gobernabilidade, exixir un compromiso con respecto a liberar as peaxes de Galicia. Non o fixemos porque o pensemos en clave partidista, senón o facemos porque pensamos nos galegos, entendemos que estar en Madrid é asumir competencias que poden afectar pois a circunstancias como pode ser ter unha infraestructura a expensas de multinacionais, que son as que se están lucrando a conta de quitar os cartos e das peaxes que temos que seguir pagando todas as galegas e as galegos, e co que repercute na nosa economía. Na mentre sexa así, seguiremos presentando mocións, seguiremos presentando iniciativas no Estado, seguiremos presentando iniciativas no Parlamento, porque creo que os políticos temos a función de intentar transformar e cambiar as cousas en todos aqueles ou en todas aquelas institucións onde teñamos representación. Entonces, bueno, alégrome de que sexa unánime, o gallá pronto, pois, o goberno, neste caso, bueno, pois, o goberno do Estado, pois, poida poñelo en marcha e, dende logo, se así fose, pois sería bo para todas, que iso é o importante. Gracias, Marga. Continuamos co turno de intervencións. Silvia. Sí, pois brevemente, porque xa anunciamos todos os grupos o voto a favor, estamos todos de acordo no principal, vertebra o territorio, as peaxes son abusivas, lastra o
o desenvolvemento económico e se estamos xa neste momento cada vez máis preto da súa transferencia e por riba pois, hai consenso político, pois mellor que mellor. Nada máis, alcalde. Moi ben, gracias, Silvia. Seguimos o turno de intervención, Gregorio. Sí, solo facer unha puntualización. No 2005 e no 2009 se solicitou dentro o goberno de Pérez Touriño a transferencia, precisamente. En 3 ocasións, o Partido Popular do señor Rajoy, sendo ministra de Fomento Ana Pastor, en 3 ocasións o bloqueou. Por lo tanto, eso que di vostede non é moi creíble. A realidade é que cando vostedes gobernan non resolven os problemas, cando están na oposición o piden, pero na práctica quen ven a resolver este problema é o goberno do Partido Socialista, que puxo en riba da mesa unha dotación orzamentaria para resolver o tema das peaxes e que está disposto a transferilo, e que está negociando para facer un decreto de transferencia da P9, que é o que todos queremos. Por lo tanto, esperemos que canto antes este resolto, esperemos que canto antes sexa unha realidade e que permita pois que teñamos unha autopista, porque ademais o problema xa non é o caro que é a autopista, o problema é que moitas dos viais paralelos que existen están colapsados. Por lo tanto, facer uso desa infraestructura aliviaría moitas das viales paralelos que hai, que están completamente saturados, que generan moitos inconvenientes en canto á seguridade do tráfico, en cuanto a retencións, e creemos que é fundamental non só nesta zona, sino na zona norte e en todo Galicia, porque, como decíamos, é unha arteria que articula todo Galicia que é fundamental para o desenvolvemento social e económico do noso territorio. Gracias, Gregorio. Continuamos ao representante do Partido Popular. Sí, nada, para non facernos repetitivos, sobre todo para a xente que está vendo, non sei demais, nada, mantemos o que dixemos antes, que vamos a votar a favor. E nada, como decía o Gregorio, en este caso, como portavoz do Partido Socialista, pois agora o Partido Socialista goberna en Madrid, e, bueno, todo aquilo que antes criticaba, pois agora vai a ter a oportunidade de solucionalo, e canto antes se solucione, pois mellor. Pero nada, mantemos o noso voto a favor desta moción. Moi ben, gracias, Ángel. O reglamento, como sabedes, por suposto, recolle o último turno de intervención para o ponente da moción, o ponente, neste caso, se quere facer uso del, e senón pasaríamos á votación. Pasamos á votación. Visto tamén que é un acordo unánime, pois recollémolo así na acta xa, a secretaria recolle ese acordo unánime, entón pasamos ao seguinte punto. Sigue faltando o Sergio, verdad? Sí. Moi ben. Continuamos, entón. Punto número 9 da orde do día. Asunto 4866, expediente 586-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Grupo Mixto Avante Pollo para instar ao Parlamento de Galicia e ao Goberno galego a manter e ampliar as garantías legislativas ambientais, a transparencia e o acceso á documentación pública das iniciativas empresariais galegas. Proposta elevada a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de marzo de 2021, adoptándose ditame do que darase lectura extractada. Rematado o debate, a Comisión en votación ordinaria por 6 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do PSOE e do Grupo Mixto Avante Pollo e 5 votos en contra do Partido Popular, dos membros presentes física e telematicamente ditaminou favorablemente o asunto, proponendo o pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar o Parlamento de Galicia a retirar a Lei de Simplificación Administrativa e Reactivación Económica tal e como está redactada e redactar un novo texto de consenso entre os grupos políticos do Parlamento de Galicia que garanta o cumprimento de todas as garantías ambientais e de transparencia e acceso á información pública sobre calquera iniciativa empresarial ou doutro tipo en todas as normativas legislativas futuras que se aproben. Aprobar un novo marco normativo para unha transición enerxética xusta e democrática, no que sexa garantida a participación pública, a participación cidadá e a preservación dos valores paisaxísticos, ambientais, sociais, culturais do territorio. Segundo, instar a Xunta de Galicia a artellar fórmulas de participación para que a cidadanía a que se debe
sexa quen decida que fai cos seus recursos territoriais e en que inviste os fondos Next Generation. Facer pública a composición do Comité de Expertos que lle asesora para o reparto dos fondos Next Generation e ampliálo de maneira que a súa composición sexa o máis representativa posible da sociedade galega, incluindo, ademais de representantes do sector industrial, tamén os doutros sectores como o pesqueiro, o agrario, o forestal, as PEMES, as ONGs e todos os colectivos e organizacións dos movementos sociais que os requiran. Procurar que os investimentos dos fondos Next Generation para a reactivación económica respondan a criterios reais de sustentabilidade económica, social e ambiental e sexan postos ao servicio do ben común e non dunha élite económica. Facer pública a relación de propostas que van a ser financiadas con fondos de reconstrucción europea e os seus expedientes, así como os criterios de selección das mesmas e dar a posibilidade de sometelos a información e participación pública da cidadanía. E terceiro, dar conta do presente acordo a todos os grupos con representación no Parlamento de Galicia, así como o tecido ambiental, social e veciñal do Concello. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, neste caso é unha moción presentada polos tres grupos de goberno e entendo. Eu non sei se o reglamento aclara ben un tema así, pero, bueno, en principio, creo que vamos a abrir un turno de intervencións de menor a maior. Así que empezaríamos, neste caso, por Avante Pollo, por Silvia. Sí, bueno, explicounos xa a secretaria unha moción conxunta do equipo de goberno suscribindo un escrito rexistrado pola Coordinadora Galega por un reparto xusto dos fondos europeos, que son isto que mencionaba do Next Generation, que veñen sendo estes fondos temporais de recuperación, que son 750.000 millóns de euros que pon en xogo Europa para reparar os danos económicos e sociais que causou a pandemia. Entón, este colectivo, que é a Coordinadora Galega polo Reparto Xusto, está integrado por diversos colectivos de todo o país, que, sobre todo, durante os últimos cambios normativos impulsados polo PP da Xunta, como puido ser a Lei de Fomento da Implantación das Iniciativas Empresariais, que se coñece máis popularmente como a Lei de Depredación, sobre todo porque as consecuencias, en vez de regular, foron desregular ámbitos como o eólico, forestal ou mineiro, e tratar tamén de eliminar calquera debate sobre temas que habían de requerir un amplo consenso social e político. Ademais, a plataforma entende que supoñe unha ameaza ao conxunto da poboación galega, porque se favorecen iniciativas privadas de grandes empresas que contan con esta connivencia do goberno galego e que na práctica fan imposible facer unha defensa do patrimonio ambiental do noso país. Entre os acordos que se propoñen están retirar esta lei de simplificación administrativa e da reactivación económica, retirala e redactar un novo texto que conte co consenso dos grupos políticos e que, ademais, garanta o cumprimento de todas as garantías ambientais e de transparencia e de acceso á información pública sobre estas iniciativas empresariais, que, curiosamente, é polo que o PP de Pollo aboga ali onde non está no goberno, pero que xa non lle parece tan ben se se trata de exixirlle transparencia e participación ao goberno de Feijóo. Ademais, pídese un novo marco normativo para facer unha transición enerxética xusta e democrática, no que se poidan garantizar a preservación dos valores ambientais, sociais e culturais e a participación e, outra vez máis, a transparencia no investimento e na finalidade que se lle van a dar estes fondos Next Generation no reparto no que lle toque o noso país. Gracias, Silvia. Siguiente grupo, neste caso, Partido Socialista, Gregorio. Sí, bueno, xa se ten explicado suficientemente, é suscribir un plantexamento da Coordinadora Galega para o reparto xusto dos fondos europeos. Estamos realmente preocupados no mundo local coa transferencia destes fondos que o Goberno de España encarga ás comunidades autónomas para que distribúan fondos europeos,
e creemos que como se faga co mismo criterio de reparto que se fan a distribución de outros fondos, pois estamos realmente preocupados porque entendemos que se vai a facer por criterios políticos e non por criterios de poboación, territorio e demais. No caso dos fondos que manexa a Xunta de Galicia, fai un reparto nada equitativo, que nada ten que ver con plans como teñen outras administracións, como é o caso da Diputación, onde en función do tipo de territorio e do número de habitantes se fai a transferencia de crédito que permite desenvolver con autonomía local as actuacións. Estamos realmente preocupados no mundo local porque van a recibir moitos miles de millóns de euros e os criterios de transferencia ou de distribución desos fondos todo apunta a que non se vai a facer por as canles de participación e transparencia que son mínimamente exixibles. Esta plataforma, esta coordinadora, fai unha serie de reflexións que consideramos interesantes en tanto en cuanto veñen a confirmar o que se está facendo desde a propia administración co reparto que fai de calquera achega que recibe do Estado para non sei, fondos de COVID, que recibe 200 millóns de euros e distribúe 30, fondos que recibe para mellorar os sectores afectados pola crise e resulta que non se transfieren, bueno, unha serie de problemas e de inconvenientes que vimos detectando e demais. Se facemos unha mínima lectura de como se distribúen os fondos en función do color político, podemos darnos conta simplemente abrindo o periódico de como se distribúen estes fondos. Entón, estamos moi preocupados porque, en canto aos fondos europeos, nos tememos que vai a seguir o mesmo criterio. Esta coordinadora plantexa unha serie de medidas para intentar facer que este reparto sea xusto, equitativo e que intente cumplir con os mínimos de criterios de transparencia e de xustiza. Creemos que de xustiza apoialo e creemos que é razonable os plantexamentos que fan. Dende logo, os fondos Next Generation é unha oportunidade para o desenvolvemento do noso territorio e de Galicia. A Xunta vai a recibir cantidades inxentes de diñeiro e co razonable sería que gran parte desos fondos se destinaran aos concellos para facer unha distribución por todo o territorio. O que non ten moito sentido é que determinados colectivos sociais, empresas ou simplemente determinadas visións empresariais que non teñen que coincidir coas visións oficiais non reciban fondos para iniciativas que tamén son fundamentales para o desenvolvemento económico, como aquelas que teñen que ver co medio ambiente, co protección por protección da economía sostenible, todas estas referencias. Por lo tanto, vamos a apoiar a moción porque creemos que manifesta unha preocupación que temos todos, sobre todo os concellos e o mundo local. Gracias, Gregorio. Polo BNG, Marga Caldas. Sí, alcalde, grazas. Nada, solamente unha cuestión, non? Que eu escoitando agora un pouco, que iban desglosando un pouco que viña sendo a redacción da moción que presenta, é curioso, non? Porque na mesma redacción te das conta de que ao final as accións determinan as políticas dos diferentes partidos que están no goberno, non? Ao final o que se ven dicindo é que se fixeron determinadas modificacións legislativas co fin sempre de pensar nos beneficios privados, nos beneficios das multinacionais, eu o lembraba na anterior moción, non? Entonces, bueno, é curioso porque ao final as accións que se leven a cabo dentro dun goberno determinan un pouco as políticas, non? En este caso, parece que se fan modificacións para intentar agilizar o que se supoñía que era o trámite administrativo, pero sempre pensando en beneficiar, pois, ao mellor, a grandes multinacionais e non, ao mellor, en beneficiar o que o inicio, non? O que sería, bueno, pois, máis acción pública. Efectivamente, estamos de acordo, ten que haber un reparto xusto destes fondos europeos, van a ser vitais, estamos a punto de ir saindo de unha crise sanitaria,
pero estamos nunha gran crise económica, unha crise económica que non sabemos todavía a dimensión que vai a ter, unha crise económica que cambiou a nosa maneira de relacionarnos, que cambiou as relacións socioeconómicas, cambiou incluso, bueno, pues, xa, sen falar do que son as administracións e o Concello. Entonces, estamos nun momento de que non solamente temos que falar dun reparto xusto, senón que tamén temos que falar de asentar as bases do que vai a facer ese reparto máis xusto. Dende o BNG, bueno, a nosa portavoz xa tivo unha reunión co presidente da Xunta onde se asentaron o que serían as bases para mellorar a economía do noso país, todo o que teríamos que impulsar, a necesidade de que todas as administracións vayamos da man e, sobre todo, algo moi importante, e tamén o temos en conta neste Concello, é non volver á mesma realidade que tiñamos. É unha oportunidade esta crisis para todas as administracións, é unha oportunidade de cambio, porque moitas veces as crisis son oportunidades de cambio, xa sabemos aproveitar. Entonces, deberíamos de aproveitar esta boa xestión e esta boa inversión destes fondos europeos para unha mellor reactivación da nosa economía, pero sempre asentando nunhas bases e pensando, sobre todo, en todos os sectores. Os compañeros apuntaban a algúns, sostenibilidade, ecoloxismo. E despois, bueno, pois, como tamén temos que facer e como tamén vimos facendo no Concello, justamente vimos de aprobar un remanente onde está pensando no impulso da economía con axudas directas á hostelería, con axudas tamén en atención ás persoas, co apoio e impulso da economía local, coa inserción que vamos a facer en obra pública, coa promoción da cultura, coa promoción do deporte como medio dinamizador da economía do noso municipio. O que se trata é de dirixir os fondos, e así tamén se ten que facer, a repartos xustos, pero sobre todo asentado en bases do que queremos cambiar dentro das administracións. Dito isto, estamos de acordo co que di, bueno, pouco máis que decir. Gracias, Marga. Partido Popular, Ángel, o portavoz. Sí, nada, vamos a ver. En principio, nos vamos a votar en contra, sobre todo porque esta lei de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica de Galicia pois foi unha demanda do propio tecido empresarial de Galicia. Logo, entendemos que unha lei que foi aprobada aínda e publicada o 26 de febreiro non ten ora moito sentido pois nin derogala, nin incumplila, nin levala a cabo cando foi totalmente demandada, sobre todo o que demandan moitos empresarios e moitos colectivos, asociacións e demais, é a axilidade que eles necesitan e a legalidade que necesitan para poder implantarse en Galicia. Aquí se falou de dúas cousas, o reparto dos fondos. En primer lugar, hai que dicir que eses fondos ainda non chegaron a Galicia. Eses fondos, a día de hoxe, é o propio Estado o que está xestionando eses fondos e, en este caso, non é xa que se queixe Galicia, sino que moitas comunidades se están queixando de que se está facendo un reparto que está, de alguna maneira, facéndose de espaldas ás propias comunidades ou sin ter en conta o que son as comunidades. Aquí se decía que a Xunta vai facer un reparto, repito, a día de hoxe, realmente que ten que facer o reparto é o Estado, coas comunidades. E, de momento, o ditame do Consello do Estado o que di é que, en este caso, de alguna maneira, as cousas non se están facendo ben. Este ditame se intentou agochar, apareceu a última hora, incluso no seu día, cando se debatiu no Congreso, había algún ministro que lle sorprendía cando o propio Partido Popular falaba dese ditame do Consello de Estado que decía que non se estaban facendo ben as cousas, sobre todo que non se seguía un criterio obxectivo transparente ou que métodos iban a facer á hora do reparto. Creo que incluso algún país da Comunidade Europea xa fixo ou presentou algún recurso que incluso podrían paralizar a chegada destes fondos aos distintos países. Tamén decía, en este caso, a concelleira de Participación e Transparencia do Concello de Poio, Silvia, que me sorprendía un pouco, que decía que desde o Partido Popular exiximos e cando gobernamos non facemos. Eu podía falarlle do contrario. Eu creo que vostede, antes de criticar a ninguna administración, ten que facer unha reflexión, unha valoración do que fan vostedes.
E, sobre todo, se fai un pouco de memoria, creo que foi o pleno do mes pasado, cando moitos colectivos tuveron que presentar enmendas aos presupostos porque ni siquiera se lle tuvo en conta a súa opinión, e as propostas todas que foron presentadas foron rexeitadas sin ningún tipo de consideración. Logo, eu entendo e respeto a súa aportación a que a Xunta de Galicia debe de ser transparente e participativa, o comparto totalmente, en este caso, nós como Grupo Municipal de Poio así o desexamos e o queremos, pero tamén lle pedimos a vostede que forma parte do goberno e, sobre todo, é un área que leva vostede mesma, que reflexione porque se lle estamos pedindo a outras administracións que fagan partícipes, que den participación e despois, cando os colectivos en Poio intentan aportar algo, se lle vota en contra ou nin tan siquiera cando se aproban os presupostos, que é o documento máis importante, un dos documentos máis importantes que temos nun concello, nin tan siquiera nos reunimos con estes colectivos para explicarlle cales son as intencións, pois creo que en este caso non predicamos co exemplo. Desde o Grupo Popular de Poio, pois desexamos que estes fondos se reparten da mellor fórmula posible. Entendemos que existen, en este caso, cuestións que se deben de que esta lei correxiu a petición dos propios colectivos e asociacións empresariais e outro tipo de colectivos, como pode ser a reducción do prazo de tramitación nun tercio, nunha xestión máis eficaz, máis eficiente, dar prioridade, sobre todo, a eses proxectos que respeten o que é o medio ambiente e que traballen, pois, en este caso, pola innovación, e, sobre todo, que estes proxectos, estes fondos, pois sirvan para dinamizar a nosa comunidade e, sobre todo, para xerar empleo. Creemos que nestes momentos é fundamental, estamos ainda vivindo unha crise sanitaria importante, que non sabemos ata onde pode chegar en términos económicos e que problemas sabemos os que estamos vivindo na actualidade, pero non sabemos ata onde pode chegar todo isto, e creemos que en este caso pois estes fondos pois deben de ser repartidos da mellor maneira. Pero, repito, a día de hoxe, o primeiro que debe de facer o reparto xusto e correcto é o Goberno de Estado. E para eso creo que debe de ter máis en conta o que fan as consideracións de todos os presidentes e presidentas autonómicos, con independencia do partido que sexa, porque non tan só o partido, as comunidades que están gobernadas polo Partido Popular transmitiron as súas queixas o que está facendo o Goberno de Estado, sino que hai presidentes de comunidades onde goberna o Partido Socialista ou outros tipos de partidos que se están queixando da forma que se está tramitando este reparto hacia as comunidades. Abrimos un segundo turno de intervencións, polo que vexo, creo que é interesante. Se os portavoces consideran, empezaríamos de novo por Silvia. Son 3 minutos o segundo turno. Sí, bueno, nada máis que por matizar. Fundamentalmente, esta plataforma o que pide a retirada destas leis porque se considera que o que fan é simplificar absolutamente todos os procedementos para as grandes empresas que son as que se lucran desta simplificación dos trámites. Se lle achanza o terreo e se lle facilita que poidan suceder cousas como as que pasaron en distintos lugares de Galicia, como nas minas nos intentos de Touro ou das minas do Pino tamén. E iso é o que se pide aquí no escrito que nós, como equipo de goberno, apoiamos. Que eses trámites necesarios para que as grandes corporacións e as grandes empresas non fagan de Galicia o seu cortijo, se evite desa maneira. Por eso se solicita a retirada desa lei de simplificación que ten un nome moi bonito e moi tentador, pero que no fondo esconde esa intención de simplificación administrativa e reactivación económica, que tal e como está redactada ten unha clara intencionalidade que non é máis que achanzarlle, como decía, o camiño a facer esas
grandes empresas que só as corporacións poden facer. Despois, ao respecto do que comentaba o portavoz do Partido Popular, pois efectivamente, Moldes, reflexionar é algo que deberamos de facer todos, e da mesma maneira que seguramente pois, o equipo de goberno ten que facer moitísimas reflexións e que sepas que as fai, tamén a oposición lle viña ben pois, facer reflexión e pensar pois, na súa coherencia, ou pensar en por qué, como tantas veces temos dito, ali onde non gobernades exixides ferventemente, o cal non me parece mal, todo o contrario, pero da mesma maneira, pois esa vara de medir hai que aplicala tamén a un mesmo cando se lle exixe pois esa transparencia e esos procesos de participación tamén á Xunta de Galicia. É pouco máis, alcalde. Gracias, Silvia. Partido Socialista, Gregorio. Sí, bueno, varias cousas. Señor Moldes facía referencia ao ditamen do Consello Consultivo. Ese ditamen se refería a un borrador que logo se corrixeu, que non ten que ver coa lei que se aprobou definitivamente. Por certo, con esa disculpa, o Partido Popular tentou tumbar esos fondos, e o tentou tumbar en Europa e o tentou tumbar en España. Estamos falando de 27.000 millóns de euros que intentaron tumbar e que se conseguiron aprobar gracias á abstención de Vox. Deberían reflexionar, xa que fai referencia a reflexión, deberían reflexionar. Evidentemente, os fondos non chegaron, pero son conscientes de que van a chegar os fondos. De feito, se entende, ou esa justificación desta normativa, que a fixeron, a simplificación precisamente a fixeron supostamente para canalizar a ingente chegada de fondos europeos. Por lo tanto, creo que son conscientes de que van a chegar moitos fondos. Tamén son conscientes de que esos fondos que os reparte efectivamente o Goberno de España e que podía darllos directamente aos concellos e nos evitaríamos moitos problemas. Polo tanto, bueno, creo que está todo dito. Pedir que haya xustiza polo ben de todos, e que apoio pois, chegue esos fondos, que a Xunta de Galicia derive fondos tamén apoio, e supoño que o Partido Popular estará do lado do Goberno de Pollo para reclamar o que lle pertence e para que non quede discriminado a hora dese reparto. Non me cabe ninguna duda de que vostede estará alineado co Goberno de Pollo. Gracias, Gregorio. Venega, Marga. Sí, alcalde, a ver, eu creo que xa está un pouco todo dito, nada, simplemente transmitir cal vai a ser ou cal foi a postura do BNG a hora de bueno, pues tamén apoiar esta moción. Entendemos que, bueno, que cando se legisla e as leis teñen que estar pensadas, en este caso, se vai a ser unha lei de reactivación económica, ten que ser iso, reactivación económica, e para iso, bueno, pues un pouco o que ben decía antes, para iso hai que asentar as bases do que queremos reactivar, porque veñen tempos difíciles e veñen tempos onde as administracións vamos a ter un papel esencial. Entonces, todo o que chegue da Unión Europea debe de ser repartido, pero sobre todo debe de pensarse nas necesidades do país e non nas grandes multinacionais. E pouco máis, simplemente, bueno, por ratificar o noso voto a favor, como non pode ser de outra maneira, porque tamén, xunto cos outros dos grupos que formamos o goberno, fixemos nos a esta iniciativa. Nada máis. Gracias, Marga. Partido Popular, portavoz. Sí, nada, dúas cousas. Decía, en este caso, Silvia, que era unha proposta na moción que presentaba unha coordinadora galega por reparto xusto e demais. Esta lei da que pide esta coordinadora que se simplifique non é unha lei que, en este caso, aproba a Xunta por unha ocurrencia ou porque un día un conselleiro se lle ocurre, sino que todo o contrario, sino que moitas asociacións, tanto de empresas grandes. Págate só, Ángel, perdón, abra o micro. Perdón. Nada, decía que falaba a Silvia que no escrito da coordinadora se solicitaba a derogación desta lei que simplificaba os trámites, pero eu creo que, de alguna maneira, que é totalmente respetable o que solicita esta coordinadora, igualmente respetable é o que pide o tecido industrial e empresarial de Galicia, os autónomos incluso, o feito de que se simplifique o que son os trámites
porque en moitos casos lle vai a axudar e a contribuir a que poidan acceder a estes fondos. Eu creo que hai requisitos nos proxectos para acceder a estes fondos, por exemplo, no proxecto industrial estratégico, donde se fala de inversións nestes proxectos mínimas de 20 millóns coa obligación de crear 100 postos de traballo. Logo, todo este tipo de cuestións se axuda a enriquecer o que a Galicia e, sobre todo, a xenerar empleo, moito mellor. Dito isto, o que repetiron varios compañeiros, ten que ser totalmente transparente, totalmente, en este caso, de participación total. Decía Gregorio o feito de que destes fondos que cheguen aos concellos, eu polo que podía leer, unha das cuestións que estes fondos determina é que unha partida importante son fondos que teñen a obligación para poder ser recibidos que vayan aos concellos. Logo, eu creo que neste caso estes fondos van a maioría deles van a acabar tamén na xestión dos propios concellos. Dito isto, pois tamén por parte do que tanto o equipo do goberno e nós tamén como oposición que formamos parte desta corporación, pois tamén sería importante que teñamos claro que cando cheguen estes fondos utilizalos da mellor forma posible e que beneficien, como non, tamén os veciños de Poio. Pero, repito, se facía mención aí antes a que o Partido Popular os intentou tumbar tanto en Europa como en Madrid. Eu creo que máis que tumbar, e oxalá que ao final non teña razón o Partido Popular. Eu creo que puxo en relieve algo moi importante, que era a importancia de determinar como se iba a facer este reparto, e oxalá que en este caso, esos recursos que están presentando xa algún país en Europa hacia estes fondos, oxalá que ao final non lle veña a dar a razón o que decía o Partido Popular. Oxalá que non. E fíxese ben o que lle digo, que oxalá que ao final non teña razón o Partido Popular e que eses fondos cheguen o antes posible. Pero de momento, xa existe un país, e creo que é un país importante, que presenta un recurso e, cando menos, seguramente retrase bastante a chegada destes fondos. Gracias. Bueno, damos por rematado os 2 turnos de intervención. Eu creo que as posturas están moi claras, por lo tanto, vamos a proceder á votación. Votación nominal, neste caso, dado que non hai unanimidade neste punto, por lo tanto, a secretaria irá chamando a votación e manifestándovos cada un de vos. Ben. Grazas, alcalde. Agis Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Pesada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Rocío. En contra. Gracias. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. En contra. Fernández González Rosa. Sí, Rosa. Rosa. Abre o micro. Non chega o sonido, Rosa. Ahora. Sí. Xa está, Rosa. Ahora xa está, A favor. Ahora sí. Vale. Desculpade. García Freijeiro Marcial. En contra. González López María José. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. En contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. Siga ausente. Siga ausente. Rodríguez Alonso Raquel. Raquel. Favor. Ahora sí. Gracias, Raquel. Torres Balea María Natividad.
En contra. E Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Ben. Pois a votación arroxa, polo tanto, 9 votos a favor e 7 en contra, alcalde. Muy bien. Queda aprobado o texto. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 10 da orde do día, asunto 4867, expediente 631-2021, moción do Grupo Popular a prol da transparencia, a participación e a axilidade na tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Poio. Moción elevada a consideración da Comisión Informativa de Urbanismo en sesión ordinaria realizada con data 23 de marzo de 2021, no que se adopta do ditame, do que se dá a lectura extractada. Pois ben, sometida a votación o texto da moción e tras o seu debate por 5 concelleiros a favor do Partido Popular e ningún voto en contra e con 6 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Mixto dictaminouse favorablemente a moción cuxos pronunciamentos son os seguintes. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a trasladar á Comisión Municipal Informativa de Urbanismo a maior brevidade posible toda a documentación relativa ao contrato para a actualización do Plan Xeral de Ordenación Municipal, incluídos borradores, documentos de traballo, documentación técnica, información económica, informes técnicos e calquer documento relativo a este contrato e a súa tramitación requerida polos membros de dita comisión e recoller as achegas dos grupos da corporación presentes en dita comisión. Segundo, instar ao Goberno Municipal a informar aos veciños e veciñas sobre o estado actual da actualización do Plan Xeral de Ordenación Municipal con reunións informativas nas distintas parroquias e veciñanzas para dar conta do estado e contido actual do documento actualizado e abrir simultaneamente un proceso participativo para que veciños, colectivos e outros axentes interesados podan facer achegas e ser partícipes da súa elaboración. Terceiro, instar ao Goberno Municipal a axilizar a tramitación do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal e a garantir unha información puntual sobre dita tramitación que deberá ser transparente e aberta a veciños, colectivos e membros da corporación. Grazas, alcalde. Gracias. Vamos a ver ese turno de intervencións. El ponente da moción, neste caso o Partido Popular, ten a palabra. Sí, gracias. Grazas e boa tarde a todas e a todos. Pois ben, hoxe traemos novamente a debate neste pleno municipal unha moción para garantizar a transparencia, a participación e a axilidade na tramitación do PXON de Poio. E para poñer en contexto as veciñas e os veciños, imos facer un resumo da situación na que nos atopamos. No ano 2008, este Concello encargou a redacción dun novo Plan Xeral de Ordenación para sustituir o que está vixente na actualidade, aprobado no ano 2000. Como podemos botar man da hemeroteca, naquel entón era concelleiro de Urbanismo o señor Barreiro, explicaba que a empresa adxudicataria tiña un plazo de 4 anos, 48 meses, para presentar o documento e entregar o PXON modificado. Pois ben, pasaron eses 4 anos, pasaron outros 4 anos máis sen o PXON. E houve problemas coa empresa orixinal e hai 4 anos, é dicir, no 2017, cederonlle o contrato a unha nova empresa. E así estamos ata o día de hoxe. Por facer un resumo, 13 anos, 4 gobernos con 3 partidos distintos, bipartitos, tripartitos, 2 empresas adxudicatarias, 2 concelleiros de urbanismo, 400.000 euros e 0 papeles. Ese é o resumo. Insisto, ainda non vimos un papel dun documento que xa en 2008 vostedes explicaban na prensa
que era moi necesario, porque o plan o do ano 2000, o que sigue agora en vixente, estaba obsoleto. Entón, a pregunta é evidente, se o pexón de pollo estaba obsoleto no ano 2008, como estará agora? Todos os gobernos municipais que formaron vostedes desde entón tiñan os seus programas sacar adiante o pexón. Tamén o que forman hoxe en día o BNG, o PSOE e Avante Pollo. Quero recordar que Avante Pollo prometeu por riba de todo transparencia e participación cidadá. Entón, dende o 2008 son, como decía, 13 anos. Contenos ben, 13 anos, que sinceramente parece que fixeron máis esforzos en agachar a tramitación do novo pexón que en axilizala, porque 13 anos é moito tempo e 400.000 euros dos veciños de Poio son moitos cartos que se levan gastados, sobre todo por algo que nin os veciños nin este grupo municipal viu, repito e insisto, un solo papel. E o pexón é algo clave e necesario para xestionar un concello, é algo importantísimo para dar seguridade xurídica aos veciños, os propietarios, as empresas e as distintas administracións. É un documento, ademais, que ten que ser pensado para aplicarse por diferentes gobernos durante un período longo de tempo. Por iso, non pode ser un documento de parte feito por unha única parte, neste caso a corporación, e de espaldas, de costas a outra metade, que é o que está pasando nestes 13 anos. E tampouco pode facerse de costas á cidadanía. Por iso, nestes anos encontramos concellos de todos os cores políticos que intentan consensuar os plans de ordenación entre todos os grupos políticos e abren procesos de consulta e de participación cidadá para que os veciños poidan estar informados e facer aportacións. En Poio, insisto, nestes 13 anos, nin unha cousa nin a outra, nin un só papel pola Comisión de Urbanismo, que nos reunimos semanalmente, precisamente para estudiar os temas do urbanismo en Poio, e onde están representados todos os cidadáns, nin tampouco se informou, nin se deixou participar os veciños e as asociacións. Vounos repetir, 13 anos, 400.000 euros, 0 papeles. E desde o papel de Poio, como forza maioritaria, o que temos é a obriga de traballar para que a xestión municipal de Poio entre no século XXI, neste caso tamén no planeamento urbanístico. Esta entrada no século XXI ten que comenzar por facer un exercicio de transparencia cos veciños e co resto dos grupos políticos, sobre todo no estado de tramitación de pexón, no órgano que corresponde para articular as formas para que os veciños e os seus representantes fagan aportacións. E por esa razón o PP de Poio presenta esta moción e solicita o voto favorable dos 3 acordos moi claros e sinxelos que xa enumerou a secretaria, que sería o primeiro, trasladar á Comisión de Urbanismo a documentación relativa ao pexón, o traballo que se leva feito nestes 13 anos, que, insisto, non vimos un papel. Segundo, informar os veciños sobre o estado actual da tramitación, é dicir, facer reunións informativas con eles. E, por último, axilizar a tramitación do novo pexón e garantir información puntual sobre este proceso, que deberá ser, insisto novamente, transparente e aberta aos veciños, aos colectivos e aos membros da corporación. Moitas grazas. Gracias. Son 6 minutos casi, bueno, 5,50, pero bueno, eu creo que é un tema interesante para que a xente poidamos, se hai que dar un marxen. Seguimos co turno de intervención. Silvia. Sí, non, efectivamente, a elaboración do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal está a demorarse máis do que inicialmente e polo medio ao final máis do que estaba previsto. Xa explicou Rocío, o plan que está vixente na actualidade é do ano 2000 e verdadeiramente é moi necesario un planeamento urbanístico que estea actualizado, que estea adaptado á realidade do noso municipio, e por iso precisamente avanzar cara a esa aprobación do pexón é unha das prioridades que temos neste mandato.
De calquera xeito, como a propia moción do PP di, se explica outra vez, no ano 2008 adxudicárase a redacción do novo plan xeral por motivos alleos ao goberno municipal, houbo que facer un cambio de empresa redactora, o que provocou que se foran, como decía, dilatando os tempos, e agora xa no ano 2021 estamos nun momento que é unha fase de análise e de estudo, penso, logo explicará o Concello de Urbanismo, que no procedemento da avaliación do impacto ambiental. É un trámite moi complexo a aprobación de un pexón para un municipio, pero ademais é un procedemento que ten que está moi pautado tamén no tocante precisamente á transparencia e a participación se entende porque toda a información que se contén nese pexón é información moi sensible. Nós, de calquera xeito, estamos de acordo cos 3 puntos que se propoñen para a aprobación e Avante Poio vai a votar a favor da moción porque, ademais, insiste no traballo que xa se ven facendo transversalmente xunto coa Concellería de Urbanismo na planificación dese proceso de información a toda a veciñanza. Iso sí que terá que ser ao seu debido momento porque, como dicíamos, os tempos están moi pautados, tanto na consulta pública como na participación a través das achegas que poida realizar a cidadanía, levarase a cabo na fase que legalmente corresponda para poder cumprir con todas as garantías. Tamén se fará procurando a máxima accesibilidade. Agardamos que para ese momento, ademais de telemática, poida contemplarse a modalidade presencial, co fin de evitar calquera exclusión das persoas que non teñen acceso a recursos digitais e sempre cando para ese momento se poidan cumprir con todas as medidas de protección contra a COVID. E, por suposto, por facer tamén mención a todas esas insinuacións veladas ou non tan veladas que se incluyen na exposición de motivos, en fin, ocultación, encubrimento, escurantismo, que o PP aproveita sempre para ir deslizando ou deixando caer con ese estilo un pouco turbio que xa empeza a ser a marca do PP de Poio. Podemos anticiparvos que se fará no momento que corresponda, como decía, con total transparencia de cara á cidadanía, pero, por suposto, tamén con total transparencia cara aos representantes da corporación e darase traslado de toda a documentación ao grupo do Partido Popular ao seu debido tempo e con toda a prudencia que nos marque a lei para evitar calquera tipo de especulacións. Agardamos, ou polo menos con esta moción, podemos prever que contaremos coa participación e coa colaboración constructiva do Partido Popular en todo este proceso e, como decía, vamos a votar a favor. Estamos de acordo coa moción, coa salvidade deses intentos ou acusacións non probadas que se incluyen na exposición de motivos ou que son os acordos que se propoñen. Estamos totalmente de acordo e xa anticipamos o voto favorable. Gracias, Silvia. Continuamos co turno de intervencións. Concelleiro de Urbanismo, neste caso, Gregorio. Bueno, non vamos a negar que o proceso é lento e vai lento. Eso é máis que evidente que o proceso vai lento, pero se der unha serie de circunstancias complexas en canto a empresa adxudicataria que entrou en concurso de acreedores, hubo que dar paso a outra empresa, e logo tamén hubo un importante batería de modificacións normativas que nos obligaba a ir modificando continuamente a documentación e cando se tiña a documentación salía outra normativa que o modificaba anterior. Hubo plans básicos, hubo modificación da lei do suelo, hubo un novo reglamento, hubo un novo deslinde de costas, hubo un POL, hubo unha normativa sobre espacios ambientais, hubo unha normativa que condicionaba como se presentaba a documentación. Bueno, hubo toda unha batería de normativas de normativa da Xunta que condiciona o desarrollo do plan xeral. Negar que vai lento é verdad, vai lento, pero son
os plans urbanísticos. Podemos ver as medias de outros concellos e canto tardan os concellos en aprobar un planeamento. Pontevedra leva unha burrada de anos, Vilaboa aprobou no hai un par de anos e tardou 16, unha cousa así, é dicir, estas cosas son como son documentos moi complexos e ao mellor a Xunta tamén debería plantearse como un documento deste tipo require unha tramitación tan longa. É importante tamén aclarar unha serie de aspectos que se dixeron. Se fala de 400.000 euros, non é verdade, non se levan pagados 400.000 euros. Isto saleu a licitación por un importe de 475.000 euros, que é un precio tasado do documento completo, é o que vai a costar o documento, non vai a valer máis que eso, e hai unha participación da Xunta e unha participación do Concello nesas cantidades. Din vostedes que se pagaron 400.000 euros, non, lle vou a decir o que se pagou. Os pagos se efectúan en base a documentación concreta, avances concretos de documentación concreta. No ano 2008 pagáronse 95.000 euros, no ano 2009 56.000 e no ano 2010 92.406. Isto suma unha cantidade de 243.000 euros, nada que ver cos 400 que din vostede. Por lo tanto, isto de que se gastaron, bueno, en fin, o precio está tasado, o documento vai a valer o que vai a valer, o que se licitou non vai a valer ningún peso máis. Con respecto ao tema do contrato, a documentación, poden solicitar a documentación do contrato, xa a tuveron no seu día e teñen acceso a toda a documentación que solicitaron, como sempre que a solicitan se lle dá traslado da documentación. E o que quería é pedir, bueno, é un documento tremendamente importante, se leva feito un traballo de análisis moi complexo, que xa está completamente rematado, o novo equipo redactor está desarrollando efectivamente a parte a avaliación ambiental. Ese documento é un documento que se ten que remitir á Xunta para que establezan as directrices que temos que ter en conta a hora de redactar o documento de desarrollo, o plan urbanístico de Pollo, e, por suposto, se establecerán os procesos de participación que establece a lei, cos marxes que establece a lei, e queremos darlle unha cobertura maior, facilitar instrumentos telemáticos, facilitar diferentes reunións veciñais, charlas informativas, sesións de traballo, incluso formularios web de participación, para que teñan acceso non só os veciños, sino os propios colectivos, e a nivel individual. Nós o que queríamos de alguma maneira solicitar ao Partido Popular, vamos a crear unha comisión de seguimento, vamos a creala donde estarán representados todos os partidos que integran o goberno, o Partido Popular que integra a oposición, estarán os técnicos, estará o equipo redactor, donde se lle dará traslado de toda a documentación para que presenten as suxestións que teñan que facer, é dicir, hasta agora houve un traballo de análisis, agora empeza o traballo de planificación, é aquí onde ten que haber participación precisamente, é aquí onde vostedes teñen algo que aportar e contamos con ustedes, esperamos que participen de maneira constructiva, esperamos que sexan o suficientemente leales e comprometidos para levar a cabo esa labor de participación. Temos que ter en conta que é un documento que exixe responsabilidade, que exixe confidencialidade, que exixe os procesos legais que establece a normativa e que debemos cumplir obrigatoriamente. Me parece que é fundamental cumplir con esos obxectivos. O que non ten ningún sentido é que lle parecemos un borrador na comisión e vostedes, lexos de facer plantexamentos ou de facer propostas que melloren ese documento, se dediquen a difundilo co que conleva de incumplimento da propia lei e da normativa e do que supón de tensionar os veciños de maneira innecesaria. Nos contamos con vostedes nesta comisión de seguimento que vamos a facer, unha comisión completamente participativa. Queremos que esta primeira avaliación ambiental, que esperamos que no mes de abril podamos convocala, transmitirlles o borrador para que algunha suxestión que teñan que facer, algunha aportación que teñan que facer, apoidamos a abordar e incluir nese documento que remitamos á Xunta, unha vez que a Xunta nos remita aos condicionantes de partida que nos fan para establecer, para desarrollar o plan, en ese punto donde temos que empezar a planificar con esas directrices. Contamos, insisto, con vostedes, contamos coa súa lealdade e creemos que é fundamental que vostedes... Vaya rematando, por favor. Sí, alcalde, xa remato. É fundamental que vostedes participen activamente no desarrollo do documento.
Non temos nada no caixón ata agora, hubo un traballo de análisis. Ahora empeza o importante. Me gustaría pedirlles implicación, compromiso, desde logo, desde a miña parte, teñen a man tendida desde o goberno para facer un documento participativo e un documento onde todos nos sentamos cómodos. Espero esa lealdade e espero que participen activamente no deseño, porque creo que é o bo para todos, é o bo para o Concello, é bo para os veciños, ten que ser un documento de todos e para todos. Moitas gracias. Gracias. 6 minutos 40 segundos. Continuamos coa siguiente persona, neste caso, polo BNG. Sí. Sí, Xulio. Sí, alcalde. Bueno, algo comentou Gregorio ao respecto de os problemas que hubo coa redacción nos primeiros anos. No ano 2008 se contratou con consultora galega a redacción do plan de ordenación e efectivamente se fixeron os traballos máis gordos que eran, digamos que o levantamento da planimetría de todo o Concello e a plasmación de todos os equipamentos, infraestructuras que hai no Concello nese documento. A xeneración das correspondentes bases de datos que son moi importantes con moitos datos numéricos e a elaboración de todo ese documento. Hai que ter en conta que en ese momento hubo polo camiño que redactalo 2 veces. A modificación da lei a modificación ou a lei de vivenda no ano 2010 e as directrices de ordenación do territorio e o plan de ordenación do litoral fixeron que houbera que modificar en 2 ocasións o que xa estaba feito, que estaba para remitir nun proceso parecido ao que estamos agora na avaliación ambiental á Xunta de Galicia. Con todo eso, se remiteu á Xunta, a Xunta elaborou un documento en donde creo que recordar que eran sobre 40 cuestións que nos planteaban que habría que modificar, corrixir, discutir ao respecto e en ese momento pois consultora sobre o ano finales do 2011, 2012, consultora empeza a ter problemas financeiros derivados evidentemente deste caos que supón a normativa que existe para redactar un plan de ordenación que é imposible facelo nun período de 5 anos, 4 anos, que parecería o lóxico, porque a Xunta de Galicia o que fai son modificar continuamente as súas propias normas, os seus propios normativa urbanística, o que dá pé a que cando se ten un documento haya que modificalo. Con todo eso, no ano entra en liquidación esa sociedade no ano 2014, os problemas empezan no 2012, pero no ano 2014 entra en liquidación e buscar outra empresa, rescindir o contrato e negociar todo ese complexo contrato, pois nos leva hasta 2017. Como dicía Gregorio, en estes momentos está outra vez xa a puntos de ter un documento para a avaliación ambiental. Evidentemente, a planificación tamén é un documento importante, e o dicíamos no 2008, cando se contratou, e seguimos dicindo agora, que ocurre que non ten ao mellor a mesma trascendencia no 2008, cando, para por un dato, no 2006 se habían dado en Pollo 2.600 licencias nun só ano. Moi lonxe das que se dan agora, que ao mellor nin é o 10%. En estes momentos temos máis licencias de vivendas pendientes de construir que das que se solicitan, bastante máis. En Pollo igual hai licencias para 1.000 vivendas que están pendientes de construir. Entonces, a oportunidade de redactar un novo plan en aquel momento da burbuxa urbanística é bastante diferente do que hai agora. Con todo, evidentemente, o plan de ordenación xa ten 28 anos e
habría que facer determinadas correccións que esperemos que o novo plan pois o faga. Ese estudio inxente que supón o documento do plan de ordenación está feito. En este momento chega, como dixo Gregorio, a hora de planificar e de participar nesa planificación. E todos teremos oportunidade de dar opinión. Evidentemente, e ojalá me equivoque, o gallá esté equivocado e que o Partido Popular diga o que quere para apoio e que opine, porque eu teño bastantes dúbidas de que cando teño a oportunidade vaya a dicir eu quero así ou asado. Seguramente o que se dedicará o Partido Popular é dicir así non me gusta, que é o que ven facendo normalmente. Tamén teño que dicir que evidentemente a moción do Partido Popular ten sentido porque saben que en estes momentos se vai a enviar, en este momento, nos próximos meses, se vai a enviar para a Xunta de Galicia para a avaliación ambiental. E agora se queren apuntar o tanto de yo lo solicité. Pero estáse traballando en él, non hai deixadez. E eu teño que dicir que o plan de ordenación é un documento técnico, cunha normativa perfectamente reglada que deixa poucas, digamos, sí, xa rematora, que deixa poucas cuestións, digamos que para decisión, as máis importantes, as directrices políticas do máis importante do plan de ordenación ben condicionado pola normativa existente. E teño que dicir que en canto á participación está perfectamente reglada. O momento da participación política, o momento da participación veciñal e o momento das alegacións. Está reglado perfectamente. E sin que se faga con esa reglamentación non se pode aprobar o plan de ordenación. Nada máis. Gracias. Bueno, creo que temos rematado o primeiro turno de intervención, se non me equivoco. Pasaríamos ao seguinte turno. O ponente da moción, Rocío. Sí. Ben, primeiro de todo, agradecer a predisposición para aprobar a moción, que é unha novedade, é unha paradoxa falar da man tendida cando aínda non pasou un só papel por unha comisión. Evidentemente, aprobar este acordo nun pleno é o primeiro paso que temos que facer, como xa vimos con outras mocións, como, por exemplo, recordemos a Marquesiña en Casalbito, que foi aprobada e seguimos, é un exemplo únicamente, non? É dicir, hai que pasar da vontade aos feitos. Quero recordar tamén que a aprobación deste pexón era un acordo dos gobernos de 2011, de 2015 e de 2019. E tamén, a raíz do que acabamos de coñecer agora, non ten sentido crear unha comisión nova porque o órgano que ademais é o órgano necesario que aparece na lei, que para traer a información relativa ao urbanismo é a comisión informativa, onde cada semana nos reunimos para estudiar a situación urbanística do noso concello. É un órgano que xa existe, axeitado, e non fai falla nada máis. Comisións, mesas, todas esas sistemas que organizan e despois queda moitas veces reducido a eso, un anuncio. Pois non, deixémoslo estar como estamos, na Comisión de Urbanismo. A nós, válenos. A Comisión de Seguimento non vexo que teña sentido. O pexón é un instrumento de varias legislaturas, é un documento que está vixente en varias corporacións e que debe ser debatida en Comisión de Urbanismo. E insisto,
quero tamén decir algo moi importante, que imaginaba tamén que ian tirar balóns fora, botarlle, como sempre, a culpa á empresa, ás administracións, ás normativas, ás leis, autocrítica, nin unha pouquiña, nin a máis mínima autocrítica, pese a levar 13 anos. Repito, contenllos, por favor, a quen llos crea. A nós, non. Non lle poden dar información aos veciños ou a oposición pola normativa, nos dicían. O Valedor do Pobo instaba xa no ano 2013 a garantizar o dereito dos concelleiros do PP e ter acceso á información e tamén o dereito dos cidadáns a ter coñecemento da información sobre o pexón. A esos termos tivemos que recorrer para ter en anos, un solo papel. Estuveron dicindo o que decíamos, que a culpa era o que oímos de feito, que era da empresa, que no 2017 se cedeu a redacción a outra empresa, pero desde entonces, 2017 hasta agora, tampouco tivemos un solo papel. É dicir, recordemos que concellos de todas as cores fixeron un sistema diferente, pero voulles decir unha cousa. O máis importante é o que lle vou a decir é o seguinte: esta moción, alégrome que hoxe a aproben, porque é exactamente a mesma, que igual, idéntica, que a que presentamos no ano 2018, e que esta moción a concelleira Silvia Díaz, en xuño de 2018, tamén votou a favor, pero os argumentos que dicía eran bastante diferentes aos que dixo hoxe. Vamos a ver, dicía que, claro, que levar máis de 10 anos de tramitación parecía un tempo máis que razoable e a pouca información que tiña trascendido, salvo a cesión do contrato, pois non lle parecía axeitado. Por iso a xente fai cábalas, dicía. Tampouco se deu aos veciños a oportunidade de facer aportacións. E comprendía que tampouco deberas ser tratado con sisilo, de tal forma que ni tan sequera se daba criterios xerais de ordenación aos concelleiros. Eso pasou no 2018. Solamente lle cambiamos unha palabra á moción. Por eso, entendo que he de dicirlle á concelleira que ese voto favorable nesta ocasión é unha coherencia pola súa parte, pero agora ten máis motivos que nunca para apoiala, sobre todo para transformala. Gracias. E facela efectiva. Esa transparencia e participación. Son 5 minutos. Sí, alcalde. Sí, no, estou dicindo que volvo a decir o que dixen ao principio, non? É dicir, é un tema que é interesante, pero, bueno, tamén debemos respetar un poquinho os turnos. Este turno era de 3 minutos, e pasamos a 5. Sinto, non vira pero que me Pero pasei. decir que se somos coherentes todos, estamos de acordo, creo que é un tema que se debe de... Bueno, pero os tempos están regulados, ten razón. Damos paso a... Quen lle tocaría ahora neste turno? A Avante Pollo, entendo. Sí, alcalde. Sí. Sí, bueno, eu iba a empezar agradecendo, como Rocío agradecía a nosa predisposición en votar a favor, eu iba a agradecerlle a súa disposición a participar nesta mesa de traballo para o plan xeral, pero xa parece que pola intervención infiro que non lle interesa moito participar. Ela agora ao final de todo, bueno, tiraba de actas de plenos anteriores. Home, tamén lle agradezo, non sei se pretendía que eu dixera unha cousa en 2018 ou unha cousa distinta en 2021, entra dentro da evolución normal de calquera persona. En todo caso, creo que se asemella bastante o que dixen nunha intervención e máis na outra, pero ahora acabamos de ter a perfecta oportunidade de ver como Rocío, en nome do Partido Popular, solicita unha cousa na moción para acto seguido pechar a porta e non querer participar no espacio de traballo e de participación que se lle ofrece. Eso sí que me parece unha auténtica incoherencia. Falas da Comisión de Urbanismo, obvio que unha mesa de traballo monográfica sobre o plan xeral en ningún caso vai a sustituir a Comisión de Urbanismo. Esa vámola a ter igualmente todas as semanas, pero se con unha mesa de traballo se pode
avanzar, ser máis transparente, facilitar a documentación con máis antelación ou ter máis tempo para traballala, ese vai a ser o mecanismo que se vai a usar. De calquera xeito, volveremos a insistir nesta convocatoria ao Partido Popular a participar nesta mesa de traballo, igual da mesma maneira en que no transcurso da explicación da moción cambiaron de opinión, igual de aquí ao mes de abril pois volven a cambiar e nos o acolleremos con entusiasmo tamén. Como decía, está traballándose xa en como se vai a establecer todos esos procesos. O Concelleiro de Urbanismo falaba dese horizonte do mes de abril para avanzar un chanzo máis na aprobación do PEXOM. Estamos totalmente de acordo con que ten que ser un proceso con transparencia, con participación, respectando o que nos marque a lei para esta información tan sensible, e contamos obviamente co partido da oposición para ser constructivos e para participar neste proceso. Nada máis, alcalde. Moitas gracias, Silvia. Gregorio. Sí, a ver, varias aclaracións. Se fala de que o documento está nun caixón. A documentación que se fixo hasta agora é unha documentación de análisis. Os veciños non lle interesa que se lle pasen unhas planimetrías, non lle interesa eso. O que lle interesa aos veciños é a planificación. É o que vai empezar agora. É o que lle pedimos que participen. Di vostede que non lle interesa que se faga unha comisión que se inclúa na comisión de urbanismo. A comisión de urbanismo é pública, ten un fin concreto. A comisión do plan xeral ten uns deberes de confidencialidade, ten unha responsabilidade para evitar procesos especulativos, hai que cumprir a lei, a información que aí se manexe, a documentación, non se pode transmitir fora porque pode generar ventaxas a hora de generar movimentos especulativos. É dicir, nós como concelleiros temos unha responsabilidade que temos que respetar. Lle pedimos participar, van a ter acceso a toda a documentación, van a poder participar en todo o proceso. Os veciños tamén van a poder participar en todo o proceso. Os estamos invitando a ser constructivos. Temos que generar un órgano que sea áxil, donde vostedes teñan o seu representante e podamos debatir para generar un documento de consenso. Eso é fundamental. Fala aí do valedor do pobo. Se vostedes ao valedor do pobo lle piden que lle den acceso á documentación ao valedor do pobo, lle di que os concejales ten dereito ao acceso. A pregunta é, vostedes pediron acceso a algunha documentación que non se lle dera, do plan xeral ou algún documento que non se lle dera? É que non é verdad. É dicir, non é verdad que non se lle dera nada. É dicir, toda a documentación se lle transmitiu. É máis, a única documentación relevante que se lle pasou, que foi un análisis ambiental no seu momento, xusto cando cambiou a normativa e non se pudo continuar adiante con el, o que fixeron, que era un documento de traballo para que vostedes fixeran as súas propostas, o que fixeron é coller ese documento e irse polas parroquias facendo comisións de información envenenando a xente, nun proceso que precisamente non é de información precisamente. Polo tanto, o que lle pedimos é seriedade e compromiso. Seriedade e compromiso. Estamos no proceso de avaliación. Recentemente nos presentaron o borrador. Ese borrador é un borrador xenérico, vale? Que recolle todas as normativas sectoriais que condicionan o desenvolvemento do noso territorio, sin premisas a priori, sin condicionantes a priori, para falar, sentarnos e ter un documento de consenso. Un documento de consenso. Esperemos que se comprometan, que sexan sensibles e que participen propoñendo as súas iniciativas. Nos aportaremos as nosas, o BNG aportará as súas e Avante Pollo aportará as súas. E os técnicos, redactores do proxecto, redactores do plan e os técnicos da casa dirán que lle parece e informarán. E en función deso configuraremos un documento para a veciñanza de Pollo, para o futuro de Pollo, porque todos coincidimos en que é un documento importante. Por lo tanto, lle pido compromiso e implicación. Implicación. Os veciños non van a entender que mañén nos sentemos cun documento e ustedes o utilicen para cargar contra o goberno, cando o que teñen que facer precisamente é
valorar o documento, aportar ideas, decir aquilo que non lles gusta, establecer os condicionantes que estimen oportunos. Porque nós, ese documento non o facemos nós, o fai un equipo redactor. E da mesma forma que nós participamos opinando, participan vostedes opinando. É o que lle pedimos, seriedade e responsabilidade. Gracias. Gracias, E nada Gregorio. máis. Non teño máis que decir. Continuamos co turno de intervencións. Polo BNG, Xulio Barreiro. Sí, Xulio. Xulio, abra o micro, por favor. Abre. Ahora. Sí, perdón. Dicía, para min, claro, non me oía nadie, que Rocío daba un par de datos que, cando menos, eran esclarecedores. Falaba de que o valor do pobo no ano 2013 pois nos dicía que lle déramos información. No ano 2013, Consultora Galega estaba en proceso de descomposición, a liquidación, e do ano 2014, o auto de liquidación, pero no 2013 estaba con un par de traballadores nada máis. Non tiña infraestructura para seguir co plan para adiante. Sabíamoslo nós e sabíano eles. De calquera maneira, dado que en ese ano se aprobaba ou estaba previsto aprobar o reglamento da lei do chan, Consultora Galega, facendo un esforzo importante, trouxe un documento para que se remitira á Xunta sin comunicación de ningún tipo, nin tramitación, digamos que, de exposición pública. Ao cal nos negamos, porque evidentemente unha cousa é mandar a avaliación ambiental para a Xunta, para que nos, digamos que dé referencias sobre o que hai que modificar no documento, e outra cousa é a aprobación inicial do plan de ordenación sin darlle a publicidade necesaria e que requira a lei. Eso o fixemos así. E o valor do pobo pode dicir o que queira, evidentemente podrá dicir que vos demos a documentación, pero haberá que dárvola cando este elaborada e para discutir e que ten que haber un equipo técnico que poida discutilo. No 2018 tamén falas de que hai unha moción que nós non aprobamos. No 2018 acabábase de adxudicar a nova empresa ao plan de ordenación e evidentemente non había de que falar. En calquera caso, o que quero dicir é que o plan de ordenación está perfectamente, a elaboración perfectamente vixente. En poucos meses, por dicir, concretar algo, teremos un documento que se habrá que mandar á Xunta de Galicia para avaliación ambiental e habrá que empezar a discutir sobre el e a facer propostas sobre el. Eso vai ser o interesante. E posteriormente habrá consultas cos veciños para que fagan as aportacións que consideren necesarias para, por último, expolo, despois da aprobación, e que se fagan as correspondentes alegacións con quen considere oportuno, que non vai cos seus intereses. Eso é a forma de elaborar un plan de ordenación e está perfectamente reglado. E ustedes o que queren é confundir, como fan habitualmente, o resto dos veciños. Pero, bueno, o movimento demostrase andando, e aquí tamén se demostra. Non se preocupen ustedes. Nada máis. Gracias, Xulio. Bueno, con este turno rematamos o turno de intervencións. Sí, o primeiro e o segundo turno. Segundo o reglamento, o ponente da moción tiría 2 minutos finales para dar a súa última intervención. Así que o ponente tería eses 2 minutos que establece a norma. Sí. Gracias, alcalde. Eu pídolles encarecidamente que lle conten milongas a quen llas crea. A nós non, por favor. A nós non. Porque vostedes en ningún momento nos deron ningún documento en 13 anos. 4 gobernos, 3 partidos, 0 papéis. E o valedor do pobo, sí, claro que dixon que nos den acceso á información. E xa sabía que iba a dicir
que o problema era das empresas. Pero vamos a ver, en todo este período de tempo non había absolutamente nada, ningún traballo, ningún criterio de orientación que trasladara a oposición. Evidentemente, o que non había era vontade. O que non tiñan era vontade política para facelo. E nos agradecemos que a raíz desta moción cambia a situación. E non me veñan a decir que sabemos nós que está avanzado o procedimento ou non, porque non nos deron ningún papel, 0 papéis. Nos non temos ni idea. O que temos non nos lo deron vostedes. Non cambien a historia, non nos la deron vostedes. Tivemos que recurrir a instancias, a outras instancias, de acordo? Todo público. Todo público de feito que non nos inventamos nada, non podemos falar de algo que... Onde está a documentación? Por que non podemos facelo na comisión? Eu non dixen en ningún momento, dende que iniciei a exposición da moción, que quería unha comisión diferente, extraordinaria. Non, nós non temos por que ser partícipes de algo que xa teñen todo organizado. Non queremos ser cómplices de algo que xa teñen estructurado, o seu feito todo o seu pexón para uns poucos ou para todos. Nós queremos que sexa para todos. Saben cando cabe a especulación? Solo cabe a especulación cando non existe transparencia. E por eso lle pedimos a señora Silvia Díaz, a compañera Silvia Díaz, que se abandeire de verdade esa participación, esa transparencia que entonces hai case 4 anos vía como algo necesaria e agora segundo lle din os compañeros de goberno. Nos agradecemos que esta moción servira para impulsar a transparencia e a participación do pexón de pollo de unha vez por todas se vai avaliante e garantice a súa axilidade. Gracias, Rocío. Rematamos o turno de intervención, ahora procedería a votación. E se me permitides, quixera tamén facer unha pequeniña reflexión a respecto do plan de ordenación e tamén da historia do Concello un pouco, pois dos que de alguna maneira vivimos nos últimos 40 anos, non? Dicir que o primeiro plan de ordenación da historia do Concello de Poio foi aprobado por un goberno, que non foi, por suposto, ningún goberno do Partido Popular, que ese plan de ordenación saliu adiante gracias a ese goberno, nese momento, pero tamén cos votos en contra no seu momento do Partido Popular, que é o plan, como digo, o primeiro plan de ordenación que supuxo un cambio radical para a historia deste Concello. E tamén dicir que o que se dixo aquí, incidir en algunhas cousas do que se din aquí, dos que se dixeron aquí. Eu non sei, aí Cándido que parece que está como enfadado, pero creo que todo o mundo temos dereito a falar e expoñernos. Dicir que ese foi un plan de ordenación que trouxo importantes avances para o noso Concello, cos votos en contra do Partido Popular, evidentemente no seu momento, e que os procesos, que son cousas que se falaron aquí, os procesos dos plans, evidentemente, é imposible que haxa ocultismo, é dicir, pode ser retrasar máis ou menos, pode ser retrasar 1 ano, 4, 5, pode ser máis áxil ou menos áxil en función, ou 20, da igual. Marín creo que votou 60 anos sin plan de ordenación, 60 ou 70, eu creo que Marín, por poñer exemplo, ou algúns moito máis cerca de Marín. Entón, a cuestión non é os tempos, que evidentemente que son importantes, a axilidade, como se fai, o que sí está clarísimo é que un plan de ordenación non pode ser un plan que non sea transparente. Eso é evidente. Isso é unha auténtica falacia. Transparente, o plan de ordenación, se algo é transparente. Porque aí interveñen moitas administracións, moitísimas ou todas, non moitísimas, senón por dicir todas, as do Estado, as da autonomía, as galegas, as do Estado, provinciales, veciños e veciñas. Creo que un documento máis transparente, o sea, que non é unha cuestión
de ocultar nada. É unha cuestión de participar. É un goberno que goberne, ten que ter claro o que quere por seu concello, unha oposición que este na oposición tamén debería ter claro. O que pasa que a veces non se coincide. Tampouco pasa nada. A veces non se coincide. Bueno, esta é unha reflexión. E proba témolo no ano 2001 e tamén no plan especial de Combarro, onde o Partido Popular, no seu momento, tendo toda a transparencia do mundo, votou en contra. Co cual, bueno, as cousas son así. E gracias. Perdonar por esta pequena intervención. Vamos a proceder á votación, ainda que creo que hai unha unanimidade na moción, por lo tanto, a podemos recoller como documento aprobado, como moción aprobada. Sí, Pablo. Estamos de acordo os portavoces? Sí, apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte. Ben, o seguinte punto da orde do día, alcalde, é o punto número 11, mocións urxentes. Sí. Bueno, hai unha moción que nos entrou un día destes, non sei exactamente que día, que é da Cofradía de Pescadores, que me parece que atendes todos os portavoces. Quero pensar que sí. Aténdelas todos os portavoces. Todos os portavoces teñen o escrito moción ou petición que fai a Cofradía. Sí, conocédela, polo tanto, pero en todo caso a secretaria, se quere, pode darlle lectura e o que nos pide é o apoio da corporación, o poder ser unánime, creo que sí que é unánime, pero en todo caso damos lectura. Vale, Pablo, tela. De acordo. Teño. Grazas, alcalde. Pois ben. Moción para aprobación dunha declaración institucional do Concello de Poio co obxecto de requirir o apoio á pesca artesanal e a retirada no futuro regulamento de control das cuestións relativas á remisión de datos de capturas dende o buque ou a xeolocalización, así como a instalación de cámaras de vixiancia a cambio de cuota de pesca para a flota artesanal. Pois ben, o patrón maior da Confraría de Pescadores Sangreiro e Raxó en Poio, Pontevedra, expón que enterado pola Federación Galega de Confrarías das repercusións que para a flota de pesca artesanal terá a imposición do novo regulamento de control da Unión Europea no sector pesqueiro do noso pobo, demandamos a retirada do regulamento naqueles puntos que consideramos innecesarios, gravosos ou até imposibles de cumprir por parte do sector do noso ámbito territorial. En concreto, demandamos a exclusión para a flota artesanal da obrigatoriedade de instalación de cámaras ou a instalación de cámaras compensadas con máis cuota, a xeolocalización obrigatoria para aqueles buques que traballan agrupados e a pouca distancia da costa, a obrigatoriedade de remitir datos de capturas diarios dende a propia embarcación. Todo isto atendendo, como sabe, a que a flota artesanal xa remitimos diariamente os datos de capturas dende as lonxas situadas ou pouca distancia do atraque ou a través das declaracións de transporte e as especiais características organizativas do noso sector. E que se solicita que se leve ao pleno deste modelo de moción, invitando así, se o consideran, a este patrón maior co obxecto da súa participación para reflectir o apoio dese Concello ás nosas reivindicacións e dándolle a máxima difusión posible do acordo tomado ao respecto polo seu Concello. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, teño que decir que aquí pedían a intervención, neste caso, do patrón maior. Eu pola tarde falei con el por cuestións personales non podía asistir e quedamos en que a moción se tratara igual, polo tanto, aquí está, a tratala e, bueno, podemos abrir un pequeno turno de intervencións, se vos parece. Sí. Primeiro, evidentemente, apunta a secretaria con moita razón, hai que votar a urxencia da moción, dado que non está incluída na orden do día, pero entendo que estamos de acordo, non? Recollemos a votación como urxente. Sí. E agora, unha vez que se inclúe na orden do día, podemos abrir un pequeno turno de intervencións, se vos parece, se non damos de aprobación.
Alguén quere intervir? Abrimos un turno. Como decidamos todos os portavoces, penso que todos estamos de acordo en suscribir estes acordos que nos presentan. Moi brevemente, se queredes. Sí, vale, pues, xa que empezaste, Silvia, podemos continuar, si de abaixo para arriba. Podes continuar un momento. No, só quería decir moi brevemente, témolo falado moitas veces neste pleno, sempre que se tratan asuntos sobre a pesca, que non se pode meter no mesmo saco as flotas tradicionais e a pesca tradicional e intentar implantarlle esas mesmas medidas ou condicións que a todos os demais. É dicir, a flota artesanal galega ten as súas características e estas novas normativas que pretenden ou que llevan a impoñer son en grande medida inasumibles totalmente e fan tamén inasumible o seu traballo con este investimento que necesitan e ademais que tería unha grave repercusión e efectos negativos en todo o sector, en toda Galicia, pero sobre todo ademais en Poio. Pola miña banda xa anticipo o voto a favor e deixo xa o paso ao seguinte portavoz. Moi ben, gracias Silvia. Gregorio. Sí, a ver, nese sentido, é dicir, aquí hai un gran problema con, sempre o tubo a pesca artesanal, incluso cando pretendían cuestionar os aparellos de arrastre, se tende a equiparar a flota artesanal co resto da flota, cando a flota artesanal é casi unha peculiaridade deste entorno, con unhas características moi propias, con aparellos moi propios, que funcionan nas rías, moi próximo da costa, non ten sentido establecer os mesmos criterios que se establecen para esas grandes empresas pesqueiras que teñen, pois que sí, uns cupos de captura e teñen unha serie de limitacións que van máis alá do que debería ter a propia flota artesanal. Estos moitas veces son normas que se fan desde Bruselas, descoñecendo exactamente cal é o alcance e a natureza da nosa flota, non? Que é unha flota de proximidade, que traballa nun entorno moi definido, moi perto da costa, e que traballa con uns aparellos, ademais, singulares e diferentes en gran medida ao resto das pesqueiras de Europa. Por lo tanto, é máis do mismo, é o de sempre, non? É dicir, non podemos valorar con criterios de grandes buques a flota artesanal galega que ten unhas peculiaridades moi especiais. Por lo tanto, estamos completamente de acordo co plantexamento que se fai dentro da cofradía. Ademais, eu creo que aquí o que nos piden realmente é unha especie de acordo institucional. Bueno, tenemos que darlle forma para cumprir as expectativas que nos plantexan, porque ademais entendemos que é de completa e absoluta xustiza e que está plenamente xustificado. Por lo tanto, o máximo apoio neste sentido. Gracias, Gregorio. Para o BNG, portavoz. Sí, nada, un pouco, alcalde, bueno, pues nada, unirnos tamén a esta moción, unirnos en todo caso a esa declaración institucional se fose preciso, porque así se solicita, apoiando, bueno, pues un pouco os acordos que se recollen e se peticionan por parte da cofradía, dende o Bloque Nacionalista Galego e a través da portavoz que temos en Bruselas. Xa se fixo constar tamén cal era a nosa posición, cal foi o noso rexeitamento. Xa vende antes, porque xa fai anos pois o Bloque amosou o rexeitamento a colocación pois de neste caso de videovixianza, porque, bueno, entendíamos que era unha medida invasiva e, bueno, a maiores tamén entendemos que, bueno, que non estamos a favor de esta imposición porque ao final o que estamos é facendo que os mariñeiros teñan que asumir moitos máis trámites e dificultando, bueno, pois o que ven sendo a súa labor e a seu traballo. Entonces, bueno, pois por todos os motivos que veñen recollendo, por todas as accións e por todas as que tamén se levarán a cabo, porque xa anunciamos novas iniciativas a este respecto, bueno, pois dende o noso grupo, evidentemente, apoiamos e tamén anunciamos que forma parte desa declaración institucional. Moi ben, gracias, Marga.
Polo Partido Popular, portavoz. Sí, nos, nada, a tarde eu lle adiantaba xa ao alcalde o noso posicionamento. Nos fai unha semana habíamos presentado unha moción pedindo un pouco o apoio ás reivindicacións do sector. Bueno, por suerte, o sector se presentou hoxe un escrito e, como lle comentaba o alcalde, pois un pouco nos entendemos que debe ser prioritario porque o que viñamos a decir era apoiar as reivindicacións do sector. Como xa estemos neste escrito, eu se lle adelantaba ao alcalde que retirábamos a nosa moción e nada, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, pois apoiar, en este caso, as demandas tanto da Federación Galega de Cofradías, da que forma parte tanto a Cofradía de San Gregorio de Raxó como a de San Telmo de Pontevedra, e esperemos que sean tidas en conta, porque entendemos que sería de xusticia, sobre todo, que escoiten os que máis saben, que son os que todos os días teñen que traballar con eso. Eu creo que moitas das normas que se lle queren establecer son por gran descoñecemento do propio sector e que é inviable que en embarcacións de 4 metros ou incluso algunhas de inferior meter todo ese tipo de sistemas operativos e demais. Logo, nos desde aquí, como todos os grupos anteriores da corporación, mostraron o apoio e esperemos que se escoiten en Europa e que ao final se teña en conta as peticións que fai tanto a Federación Galega, en este caso, como as cofradías nosas do noso concello. Moi ben, gracias a todos. Bueno, pois entón recóllese, entendo que se aproba por unanimidade esta petición. Algunha outra moción urxente? Non se producen, pois pasamos aos 2 puntos de secretaría. Grazas, alcalde. Punto número 12 da orde do día, Secretaría, Estado de Execución, 2 acordos precedentes. Punto 4847, expediente 256-2021, dar conta do expediente de liquidación do orzamento do exercicio 2020. Uniuse certificación do acordo do expediente, remitiuse á Secretaría Xeral de Financiamento Autonómico e Local do Ministerio de Facenda. Punto 4848, expediente 276-2021, dar conta da relación de reparos emitidos no exercicio 2020. Uniuse certificación do acordo do expediente. Punto 4849, expediente 311-2021, dar conta a solicitude de concesión subvención Deputación Provincial de Pontevedra, Plan Concellos 2020. Liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades. Uniuse certificación do acordo do expediente. Punto 4850, expediente 11-2021, dar conta a concesión subvención Deputación Provincial de Pontevedra, Plan Concellos 2021. Liña 3, emprego para a conservación e funcionamento de bens e servicios municipais. Uniuse certificación do acordo ou expediente. Asunto 4851, expediente 2536-2020, proposta de cambio de denominación do vial Avenida Francisco Regalado en Conbarrio. Uniuse certificación do acordo ou expediente. Punto 4852, expediente 79/2021, proposta de adhesión ao manifesto da Plataforma Galega pola Educación Física e o Deportes. Uniuse certificación do acordo ou expediente. Punto 4853, expediente 293-2021, moción do Partido Popular en apoio da reducción do IBE aos salóns de peiteado. Uniuse certificación do acordo do expediente. Punto 4854, expediente 325-2021, moción do Partido Popular para garantir o uso da Casa do Ateneo polo Pobo de Conbarro. Uniuse certificación do acordo do expediente. Punto 4855, expediente 421-2021, moción da Declaración Institucional Día Internacional das Mulleres. Uniuse certificación de acordo ao expediente. Asunto 4856, expediente 113/2021, orzamento 2021, resolucións e reclamacións presentadas. Uniuse certificación de acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, número 53, de 18 de marzo de 2021, e no tabuleiro de anuncios do Concello. E asunto 4857, expediente 3203-2020, solicitud de impugnación a acordos plenarios de aprobación provisional das ordenanzas fiscais reguladoras do imposto de bens inmobles e do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Adopción a acordo de aprobación definitiva. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Gracias, Paula. Siguiente punto.
Punto número 13 da orde do día é dar conta das resolucións da Alcaldía do período comprendido entre o 17 de febreiro de 2021 ao 24 de marzo de 2021. O seguinte punto sería rogos e preguntas. Sí, temos unha pregunta. Sí. Vale. Antes de proceder a realizar a pregunta, gustaríame explicar que esta mesma xa formulei na Comisión de Urbanismo o día 9 deste mesmo mes e non se respostou realizando un recordatorio o día 16 e voltando a facer o recordatorio de que estaba pendente o día 23. Por eso, fago a pregunta directamente ao Pleno para a súa resposta. Trátase do seguinte: o mes pasado, veciños da zona da Seca explicáronnos que durante as obras de actuación na Seara, a concelleira delegada de obras, a señora Chelo Besada, lles permitiu aparcar na zona da Freixa mentres durasen as obras, pola imposibilidade física de acceder á súa vivenda polo camiño habitual. Pese a ter esta autorización, os veciños recibiron unha sanción por aparcar onde se lles dera permiso e as súas alegacións, explicando que tiñan un permiso da tenente alcaldesa, non foron atendidas. A pregunta é moi sinxela. A concelleira de obras deu autorización aos veciños para aparcar nunha zona habitualmente na que non se pode aparcar mentres durasen as obras da Seara? Contestas ou contestas por escrito? Sí, vou contestar. Sí, bueno, boas noites a todos e a todas. Sí, vou a contestar xa directamente aquí, Rocío, a esa pregunta. Aquí tuvemos unha reunión en este salón de plenos cos veciños da Seara, donde plantexaron esa problemática que cando as obras chegaran a determinado sitio non iban a poder pasar para as súas casas cos coches, para que non lles importaba, pero que cando tuveran que levar algún tipo de compra do supermercado, ou que había unha persona ademais que era minusválida e demais, que non iban a poder acceder ás súas viviendas. E si propuxeron que se lle habilitara esa zona, que se lle permitira pasar por esa zona. E aquí estábamos membros de toda a corporación, non estaba solo a teniente alcaldesa, Chelo Besada, estábamos membros de toda a corporación, incluído o alcalde, e varios membros máis, donde se lles dixo que efectivamente se iba a tomar ese acordo. Comunicouse a policía local de palabra. Non se lle comunicou por escrito, comunicóuselle de palabra, pero non sei por que motivo os policías locales, ou certos policías, multaron a estes veciños da Seara. De todas formas, estamos tratando de solucionalo. Entendo que vai a ter unha solución para esas sancións, pero o tema foi así, simplemente así, llano e liso. Non hubo ningún outro escrito nin... Simplemente foi, efectivamente, concedeuselle de palabra aquí na reunión e tamén se lle dixo á policía local de palabra. Pero non sei cal foi o motivo que os multaron. De todas formas, espero que teñan unha solución. Pois a ver que sucede, porque xa pagaron a multa. Sí, a multa xa está paga, sí. Alguna pregunta máis? Pois hai que solucionalo, sí. Nada máis. Bueno, pois, gracias a todos de novo. Boas noites. Boa noite. Boa noite a todos e a todas, e os que nos estean vendo desde as súas casas tamén moi boa noite e moi boa Semana Santa. Gracias. Boa noite. Chao. Boa noite. Boa noite.